A sesión extraordinaria do Pleno da Corporación con un único punto na orde do día, que é valoración da situación xeral do Concello conforme ao disposto no artigo 19.3 do Regulamento Orgánico Municipal. Como dicía, moi bo día. Este é o segundo debate de Estado do Concello, despois de 15 anos sin celebrarse, a excepción do anterior, que se celebrou o celebramos nós o ano pasado, en setembro, porque, é verdad que se estaba incumplindo o RON. Era un pouco casi seguir o histórico, porque o último pleno que se celebrou foi o 4 de marzo de 2010 ás 10 horas, un xoves. Unha vez clarexado isto, como digo, é o segundo debate de Estado do Concello despois, como digo, de máis de 15 anos sin celebrarse. Dende que chegamos en xuño de 2023, este equipo de goberno non fixo outra cosa que traballar con unha ruta clara e con un rumbo certero para o noso municipio, co obxectivo de crecer, de posicionarse e de ser un concello de referencia en servizos, en benestar para todos os veciños e para todos os que queran vir aquí a vivir a Teo, xa que aquí non hai ninguén forasteiro. Para este executivo local, como acabo de dicir, unha das prioridades é o crecemento e desenrolo do territorio. Para iso, hai que fixar poboación, tamén poder crecer, pero crecer con un sentido claro. Neste senso, estamos traballando en diferentes ámbitos. Hoxe falaremos de 2025, evidentemente, porque é o que toca. Fomos quen de ceder en 2025, como dicía, traballando nesos eixes, suelo urbano consolidado para a construción de vivienda pública, co fin de cumprir, por unha banda, cun dos preceptos da Constitución Española do 78, para que todos podamos acceder a unha vivenda digna e, como dicía antes, para crecer en poboación e que os nosos xóvenes teñan unha opción de quedarse no seu concello e queñes queran vivir aquí e establecerse en Teo. Outro eixe no que traballamos, que hoxe en día é unha realidade, son os servicios que deben de acompañar a todo crecemento, ademais dun compromiso cumplido por parte deste Executivo, e o tan necesario centro de día, denostados por algún grupo, por algunos grupos, sinto decirllos aos que tanto critican que en 16 anos ni siquiera solicitaron formalmente, o cal é unha pena porque é un servicio hoxe en día imprescindible. A conciliación non só é dos nenos pequenos, sino que tamén dos nosos maiores. Decir tamén que ese centro, lóxicamente, que agora mesmo xa sabedes que a licitación saiu en 2025, vai estar adecuado conforme a lei. Va a ser un centro moderno e de referencia. Evidentemente, os nosos maiores estarán nas mellores condicións, ademais de que, habría que preguntarle aos grupos que tanto critican que se debería de facer con as construccións que ya están feitas e que hai que adecuar e que deixen de ser feísmos para ser, parte do futuro. Hai milleiros de centros en toda a contorna, en Santiago, en Vedra, en toda a contorna, insisto, de exemplos de naves ou edificios restaurados e adecuados. Polo tanto, é importante intentar non confundir aos veciños con este tipo de cuestións, sobre todo porque o tempo dá e quita razóns. Doutra banda, tamén temos o novo centro de saúde, que en 2025 fomos quen de ceder a parcela á Xunta de Galicia. Cando chegamos, ni siquiera estaba cedida a parcela á Xunta de Galicia, por lo tanto, estaba bloqueado o inicio de calquera licitación por parte da Administración Autonómica, xa que, se non teñen o suelo a disposición, non poden encargar ese proxecto, como dicía. Agora mesmo tamén temos aprobado o plan especial, que iso iba tamén do mano da cesión. Agora falaremos de distintas áreas. O ámbito cultural e de turismo. Nesta legislatura, no ano 2025 concretamente, produciuse un incremento claro, cuantitativo e cualitativo da actividade cultural municipal,
Para este executivo local, como dicía, é outro eixe fundamental no que traballar para visibilizar Teo e poñer en valor todo o patrimonio do que somos poseedores. Por certo, unha gran riqueza descoñecida para o mundo. Como sabedes, un hito histórico, en 2025, a declaración do noso querido San Martiño, Festa de Interese Turístico de Galicia, o cal tamén foi un traballo incesante, xa que nos fixeron hasta 11 requerimentos de subsanación. Aproveito tamén para dar dende aquí as gracias a todo o personal de turismo, de cultura e de arquivo polo seu compromiso e polo seu traballo na consecución deste obxectivo. Dicir que a última vez que se solicitou esta declaración non foi na legislatura pasada, en esa ni siquiera o solicitaron, pero nas anteriores os máximos requerimentos que tiñan foron 5, a nos nos exixeron 11. Bueno, o digo porque a veces parecen as cousas fáciles e se pode entender que é o que non é. As cousas como son. Bueno, como dicimos, todo un hito para o noso Concello. Continuando coa feira, tamén seguimos cumplindo coa legalidade da elaboración dun plan anual de autoprotección. Repito, por primeira vez na historia neste Concello, dende a nosa chegada, é que facemos este plan, que ten unha capacidade máxima como obliga a lei de 22.000 persoas. E tamén dicir que a partir de 5.000 persoas é obligatorio facer este plan de autoprotección. Huelga decir que antes non se facía nada, menos mal que non pasou nada, gracias a Dios. Doutra banda, seguimos coas rutas de visibilización do románico en Teo e as rutas dos cruceiros máis importantes do noso municipio. Continuamos e ampliamos, incluindo as das Mámoas, a ruta nocturna dos petróglifos e así unhas cuantas máis, seguindo con esa intención de poñer en valor toda a nosa riqueza patrimonial e de apertura ao mundo, hasta ahora descoñecida. Fixemos tamén andainas en familia, fomentando eses valores de convivencia mentre coñecen o seu concello. Temos tamén andainas interpretativas como a Fraga de Sestelo, Percamiño de Lampai, andaila por noso concello ata chegar a Raíña Lupa. Somos unha terra a cabalar e iso é algo intrínseco a nós. Por iso apostamos polo noso concurso cabalar, que é a antesala perfecta ao San Martiño e é unha cita ineludible anual no calendario teense. Tamén abríronse novos obradoiros con gran aceptación, por poner algunos exemplos: obradoiro de fotografía, edición e retoque, obradoiros de customización e creación de adornos, etcétera, etcétera. Asimismo, ampliouse o obradoiro de robótica e inteligencia artificial, incorporando tamén o apartado de realidade virtual. Todo eso tras a observancia e solicitude da propia veciñanza. No ano 2025 tamén acollemos, entre outras, exposicións como a recoñecido pintor e fillo adoptivo Rafael Romero Masiá, as Acias do Ulla de David Orihuela ou as obras realizadas polos nosos maiores no obradoiro de pintura. Obras tamén, hai que dicirlo, dignas de ver. Con respecto á artesanía, impulsouse a creación da Asociación de Artesáns Teense, mellorouse a súa visibilidade na Feira de San Martiño con carpas e espazos propios para a artesanía. Celebrouse por primeira vez a mostra de artesanía no Auditorio Municipal, por poner algunos exemplos. Despois, continuando con o noso patrimonio, continuouse coa posta en valor da área arqueolóxica do Monte Piquiño e os seus petróglifos. Limpáronse por primeira vez as Mámoas, ampliando a intervención que xa estaba prevista de 17 delas a 30 existentes. É dicir, é verdad que estaba isto xa en marcha, pero que eran 17 e nos conseguimos que foran 30 en unha negociación que tamén teño que dar gracias á Diputación, que entendeu que era unha necesidade e que era un privilexio ter aquí esta riqueza. Creouse unha nova ruta ampliada pola necrópoli, aperturada por primeira vez no verán de 2025. Mellorouse a visibilidade da paisaxe cultural e ampliouse a superficie contemplada no plan director coa mediación do Concello.
Restauración de cruceiros, despois hablaremos en la parte de urbanismo tamén, pero bueno, aquí podemos decir que en 2025 tanto de Freixeiro e o do Calvario se fixo memoria e catalogación das laudas medievais de Vilariño e Sartego de Rarís, sinalización do cruceiro de Luou, Calvario, Freixeiro e, como dicía, as laudas de Vilariño. Restauración integral da Ponte Nova de Rarís, finalizada en 2025. E, bueno, poderíamos facer moito máis fincapié en todo isto, pero, bueno, temos que continuar porque hai moitas áreas. Biblioteca. No exercicio 2025, as bibliotecas municipais de Teo consolidaron o seu papel como servicio público cultural esencial, non pechando ni un solo día. O conseguimos, sin moito esforzo, desde logo, algo que non pasou en Deixamais, aínda que agora se nos reclamaba nos que pechaban en algún momento, porque, claro, a xente enferma, a xente ten que coller vacacións, ten permisos, e non vamos a quitarle permisos ni dereitos a ninguén, faltaría máis. Pois, bueno, por primeira vez en 2025 non se volveu a cerrar as bibliotecas. Rexistráronse 12.475 visitas presenciais, 4.979 préstamos, 1.204 novas incorporacións á colección e 129 novas altas de socios. A programación cultural propia das bibliotecas reuniu 30 actividades. Publicacións municipais. Bueno, no mes de marzo de 2025, como decía, presentouse unha edición dunha guía sobre a historia cultural e patrimonio teense por primeira vez neste concello. Hasta a data non había nada que aglutinara toda a riqueza do que somos poseedores aquí en Teo. Tamén, falando desa riqueza, temos patrimonio inmaterial como xenerais do Aulla e os Entroidos. Reforzáronse os apoios a estas festas dos xenerais da Ulla nas parroquias, adaptando a axuda ás necesidades específicas de cada un delas. Mantivemos diversas xuntanzas para chegar a ese resumo do que necesitaba cada un delas. Por lo tanto, a actividade cultural do Concello conta hoxe cunha programación estable durante todo o ano. Temos teatro, concertos, maxia, tertulias, exposición e moitísimo máis cousas. Todo isto que digo é constatable. Campañas turísticas. Bueno, esta área, como sabedes, a nosa chegada nin siquiera tiña o propio persoal contratado todo o ano, e non só eso, sino que tampouco tenía unha partida presupuestaria propia. Bueno, por decir que non había presupostos anuais, pero de eso xa falaremos. Ahora temos unha campaña en 2025 propia que se chama o Turisteo, continuación da estrategia con experiencias culturais, gastronómicas e de natureza, con unha alta participación e aceptación, estimación entre 1.200 e 1.500 participantes. Isto é unha consolidación dunha identidade visual moderna, coherente e recoñecible. Adaptación da imaxe de Redescubre Teo con iconografía diferenciada. Facemos publicacións, por exemplo, de mapa turístico de Teo en 2025, corrixindo os erros que antes había, novo políptico incorporado á nova imaxe visual con toda a ruta, a rede de rutas, elementos patrimoniais, tradicións e espazos emblemáticos do Concello. Tamén temos unha colección de folletería especializada sobre o patrimonio arqueolóxico, petróglifos, castros, necrópoli do Monte Piquiño, por poner algunos exemplos, patrimonio arquitectónica, iglesias románicas, cruceiros. Con respecto ao patrimonio etnográfico, fontes, lavadoiras, festas tradicionais, todo isto en folletería falamos. Patrimonio natural, fragas, devesas, secuollas do Xirimbao, mapa turístico, bueno, todo o que é digno de ensinar ao mundo está en folletos. Insertamos anuncios turísticos en revistas especializadas, como, por exemplo, o Turismo de Coruña, que se reparteu en Fitur, que todos os anos se manda, además con unha gran aceptación, por certo, e non só eso, sino que tamén diversas insercións publicitarias en diversos medios de comunicación. En 2025 tamén creamos a web turismo.teo.gal,
Só había que coller estes recursos, como digo, riqueza, e traballar con eles, transformarlos e ensinarlos ao mundo, pero para eso hai que ter unha liña clara de traballo e saber a onde se quere ir. Pois, como conclusión, os indicadores de 2025 mostran un servicio consolidado cun elevado uso presencial, unha programación cultural activa e unha xestión profesional dos recursos públicos. Huelga decir que de cara a 2026 continuará o proceso para a consecución dese obxectivo que é visibilizar TEO e, lóxicamente, en eso estamos a traballar. Isto é unha área que requiere de traballo constante. Xuventude, que tamén nos preocupa moito, evidentemente. Pois para a xuventude organizamos distintas e diversas actividades, como a primeira xornada de Teo Gamer, que celebrouse aquí no auditorio en 2025, unha actividade que sigue escrupulosamente o Plan Digital Familiar aprobado pola Asociación Española de Pediatría e que tivo un éxito abrumador. Digo lo del plan porque é importante, todos sabemos o que son este tipo de xornadas que, se non están controladas e bien vixiadas, poden presentar un efecto contrario, un efecto nocivo. Instauramos tamén o concurso de curtas con móvil, un concurso novedoso enfocado tamén a esos adolescentes para motivar un uso responsable tamén do que son os medios tecnolóxicos. Seguimos traballando e apoiando, como non, o FOPIA e o CLIA, conseguindo que teñamos representación no Consello Autonómico. Organizamos a xornada de xogos de mesa para toda a rapazada de entre 12 e ata 25 anos que culminou con un concerto musical e tamén con bailes. Tivemos charlas no IES de Cacheira sobre a concienciación e tenencia responsable de animais da man da Asociación Aveiro, especializada na temática e colaboradora do propio Concello e, evidentemente, seguiremos con elas. Isto é algo, a concienciación é moi importante. Tivemos tamén en 2025 xornadas da man da Guardia Civil para a prevención e actuación ante situaciones de ciberacoso, que seguiremos tamén repitindo porque consideramos que é unha cuestión moi importante. No área de deportes, continuamos cos premios creados por este Executivo, Excelencia Deportiva, para apoiar un pouco máis e visibilizar aos nosos deportistas, que, por certo, temos unha gran canteira en Teo e dende o Concello presumimos diso. E, como digo, non só presumimos, sino que apoiamos con accións como esta creación destas axudas económicas. Doutra banda, visibilizamos a nosa riqueza cunha gala de deporte propia, anual tamén creada por este Executivo local. Atendemos todas as peticións das asociacións e clubs, por exemplificar un pouco. Pabellón dos Tilos. Falamos todo o que estamos falando hoxe é 2025. Vale. Pabellón dos Tilos, cambio do calderín, instalación de filtros e termómetros eléctricos, instalación de bomba, posto en funcionamento do circuito de retorno, taboleiros de metacrilato e soportes, cambio de cristales, instalacións aros profesionales e así un sinfín de cosas que continúan, pero vamos a cambiar de pabellón. Pabellón de calo, instalación tamén de calderín, arranxo de arquetas, arranxo porta vestiario, bueno, os podedes imaginar todo o que hai, que además aínda que non se va publicitando salvo as cousas máis importantes, xa sabedes o que unos pabellóns que ademais xa teñen unos anos, evidentemente. Piscina descuberta de Luou, lavado de piscina, conservación e mantemento de maderas, instalación de malla protectora, platos de ducha. Isto parece pouco, pero foi un traballo inxente, e non só un traballo inxente, sino que tamén un custo considerable, pero evidentemente as piscinas teñen que estar en condicións. As piscinas descubertas tamén dos Tilos, lavado de piscina, conservación e mantemento de maderas, instalación malla protectora, platos de ducha, bueno, un sinfín de cosas. Campo de fútbol da Cantoñeira de Cacheiras, instalación de rede protectora portería, cambio de válvulas de riego, instalación de novos focos, pintura do muro, mantemento césped artificial, bueno, non vou a ler todo porque... Campo de fútbol do Rebordelo, Calo, rampa e porta de acceso a vestiario de piscina, obras consolidación de muro portería, obras consolidación de gradas, división de vestuarios
de piscina para que as nenas pudieran mudarse sin ter que esperar o unos ou outros para que se mudasen unos antes e outros despois. O sea, era unha necesidade, lo entendíamos así. Pintura de muro e fachadas, instalacións de porterías, arranxo de césped deteriorado co consiguiente custo, aínda que xa sabedes que agora non corresponde porque é 2026, pero que está licitado o cambio integral do céspede. Cambio de bocas de rego, etcétera, etcétera. Campo de fútbol Juan Amado, construción campo auxiliar, instalación de porterías, mantenimiento campo natural, instalaciones de calderíns, pintaro e muro. Bueno, e así, con todas as infraestructuras, tenemos el campo de fútbol a de Veciña, pistas exteriores de Los Tilos, pistas exteriores de Parque Montouto, pistas exteriores Aguas Mansas, todas con mantemento ou con obras, pistas exteriores IES de Cacheiras, pistas exteriores Recesende, pistas exteriores da Igrexa Calo, pistas exteriores Campos de Mirabel, pistas exteriores de Apiollosa Calo, pistas exteriores de Praíña Reis. Isto tamén para que nos hagamos unha idea de todo o que temos. Pistas exteriores de Castres, Autovía Oza, pistas exteriores da Torre, Cacheiras, pistas exteriores de Ramallosa, Lucí, pistas exteriores de Casalonga, Calo e pistas exteriores de Montouto. Todas elas con accións de distinta índole, pero al fin e al cabo temos todo ese patrimonio e temos que mantelo. Por lo tanto, se despois me queredes preguntar alguna acción de algo concreto, aquí temos o listado. Área de Economía Local e Emprego, outro área que creo que debe de preocuparnos só aquí, sino que en todos os concellos, en toda Galicia, en toda España. É sabido por todos que aprobamos en tempo récord un plan especial para o desenvolvemento do polígono industrial de Teo en 2025, 11 hectáreas para que os nosos empresarios e os que queran vir a establecerse en Teo podan facelo sin ter que buscar terreos na contorna, como viña sucedendo. En 2025, como digo, aprobamos ese plan. Nestes intres estamos xa co proxecto iniciado de expropiación. Por certo, decisión que fora mediante expropiación dos propios titulares dos terreos, que para eso os reunimos e propusimos sobre a mesa dúas alternativas, eles decidiron que fora expropiación por maioría, por lo tanto, sigue como estaba o documento inicial contemplado. Ese polígono, evidentemente, traerá fixeza de poboación e postos de traballo para os teenses. Subvencións no ámbito laboral. Con respecto ás subvencións que xeran traballo, dicir que acollemos as axudas da Diputación da Coruña e temos en plantilla a orientadora laboral, o AEDL, a técnica de turismo e o normalizador lingüístico. Estos postos son todos mediante subvención anual da Diputación e que cubre íntegramente o custo dos traballadores. Por lo tanto, estas subvencións sí que lle interesan ao Concello e sí que están adaptadas ás necesidades de Teo. Evidentemente, a Diputación ten que sacar axudas non enfocadas en un solo Concello, sino en todos os da Coruña. Pero falaremos agora deso. De outra banda, nos acollemos tamén ao APROL Rural da Xunta de Galicia con varios postos para desenrolo de tarefas enfocadas ao apoio da cuadrilla de parques e xardíns e a Xunta de Galicia cubre prácticamente o 90% do gasto. Acollémonos tamén ao convenio bianual da Xunta de Galicia, totalmente gratuito, asignado en 2025 para dispoñer dunha cuadrilla forestal de prevención de incendios que en 2025 estuvo composta por 5 persoas. Aquí non fai falta que se explique o que pode significar ter un incendio, polo tanto, todas as axudas son poucas. Clarexar, falando destas subvencións que con respecto ao que publica o Grupo Municipal de Socialistas de Teo, polo PEL da Diputación da Coruña, a diferencia das subvencións de traballadores antes mencionadas, a primeira que comenté de todos esos postos que temos aquí gracias ás axudas da Diputación, dicir que esta non se solicita. É distinto solicitar e perder que non solicitar. E aquí o que pasa é que non o solicitamos, que é moi distinto. Xa que a Diputación soamente corre con parte do custo do total dos traballadores, tendo que abordar das arcas municipais non só
máis da mitade da Seguridade Social, os seguros, os salarios, a formación dos traballadores, o cal paraliza a nosa cuadrilla, porque que nos forman son a propia cuadrilla do Concello de Teo, o aluguer dunha furgoneta propia e maquinaria tamén propia para traballar, xa que só contamos con medios para a cuadrilla propia. Tamén aboamos íntegramente o vestiario, que, por certo, ten que estar obrigatoriamente serigrafiado, vestuario especial, por cierto, ademais do recoñecemento médico. Estos son os motivos da non solicitude, porque realmente dos 5 meses que van a estar aquí, a maioría do tempo están de formación, o cal está moi ben, pero agora os vou a falar da última vez que a solicitamos como resultou aquí. Bueno, como dicía, en 2024 solicitamos a subvención da que estamos falando, quedou deserta a convocatoria hasta en 3 ocasións, tendo que repetir o proceso íntegramente. É dicir, se queda deserta, tens que volver a iniciar. Así hasta 3 veces. Es máis, tivemos que abrir o proceso 3 veces consecutivas e finalmente acabaron seleccionados un home que necesitaba os 5 meses para cubrir os 65 anos e poder chegar á xubilación, por lo tanto tamén nos congratulamos de que eso sucedera, pero eu creo que o obxectivo desa subvención persigue outra cousa, non completar unha xubilación. Aparte deso, outra persoa que colleu unha baixa porque non se adaptaba, viña para 4 meses e ao mes causou baixa. Non temos nada que decir porque, bueno, ás veces a xente pasan este tipo de cousas, pero quero decir, é unha cantidad inxente de traballo de papeleo para lo que logo realmente podemos nos sacar en limpo, quero decir. Eso por peñar algún exemplo do aquí vivido. Polo tanto, tomouse a decisión de que esta subvención non era boa para as necesidades de Teo. Nos estamos falando de Teo. Traba tras traba. Non valía para contratar a xente menor de 45 anos, tal e como rezan as bases, no punto 4.2 da convocatoria publicada no BOP. E todo iso por 5 meses, porque dá igual cando remates ti os procesos de selección desas persoas. Evidentemente, a 31 de decembro, como se os contrataste unha semana antes, cesan. Polo tanto, xa avanzo que mentres non se modifiquen as bases, non imos a solicitarlas por motivos obvios, por cuestións de xestión pura e dura. Aquí, como sempre digo, miramos pormenorizadamente cada subvención solicitada e non todo se adapta a todos os municipios. Doutra banda, o Concello de Teo ten unha colaboración cunha ONG a través dun programa que se chama Vives Emprega e leva colocados en 2025 a máis de 15 persoas. Evidentemente, a nós nos preocupa o paro e o emprego, aínda que non temos unha taxa de alta, en Teo concretamente alta, de paro, pero mentras haxa unha soa persoa, a nós preocúpanos. Evidentemente, o polígono industrial, volvo a falar del, paliará tamén ese porcentaxe xenerando máis postos de traballo e riqueza. A lingua, con respecto á lingua, bueno, este é un tema que intentamos cuidar, respetando sempre a filosofía de que para nós a lingua é unha cuestión educacional, en ningún modo unha imposición, xa sabemos como terminan as imposicións, evidentemente aquí hai bilingüismo armónico e a xente ten que, dentro da súa liberdade, falar o que considere. Como dicía, entre outras moitas actividades, algunhas a destacar son a festiña do apego con formato magosto foliada, actividades de apego mensualmente entre outubro e xuño, colaboración con a lingua, participación no programa Youtubeiras, participación no programa Enreguéifate con obradoiros nos centros escolares, incluindo o traslado do alumnado participante, neste caso Ceipostilos, participación no club de debate, facéndonos cargo da participación no club da formación do alumnado e dos traslados dos grupos das xornadas. Cabe destacar que os dos grupos deste ano chegamos á final. Primer concurso de relato curtos en galego, que foi unha pena porque quedou deserto.
Colaboración co programa Falarades da Xunta de Galicia con actividades para Teo, como obradoiros de banda, deseñada, grafitis, concertos de Nadal con música en galego, os bolechas, etc. etc. Celebración, como no, das letras galegas mediante actividades para as familias, centros escolares e veciñanza en xeral. No Colexio da Ramallosa, participación no programa da Xunta de Galicia 21 días co galego. Igualdade, entre outras cousas, en 2025 seguimos, como non podría ser de outro xeito, coa conmemoración das datas sinaladas como son o 25N ou o 8M, constitución da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero e as sucesivas convocatorias para o seu funcionamento e formación dos membros. Participación con presencia da Carpa do CIN, con actividades familiares no San Martiño e no concurso Cabalar, cursos de autoestima para mulleres e nos centros escolares, cursos de primeiros auxilios, biodanza, talleres creativos e autodefensa, andainas entre os meses de marzo e xuño, actividades para traballar a igualdade coas familias ao longo do ano, como son os contacontos, concertos, escape room, teatro e demais. Obradoiros como das historias de vida ou historias de TEA que tratan a vida das mulleres teenses anónimas, rematan cunha exposición. Colaboración cos centros escolares para formación e talleres en materia de igualdade contra a violencia de xénero, sabemos que iso é fundamental en idades tempranas. Cursos de defensa persoal para mulleres específicos, colaboración co grupo de adolescentes do FOPIA ofrecendo obradoiros en materia de igualdade, primeira festa da muller rural que levárase a cabo o segundo, no mes de outubro, efectivamente. Faise en outubro porque o día 15 se conmemora o Día da Muller Rural. No ámbito da educación, infraestructuras e demais. No Instituto fixemos o segundo simulacro de evacuación como previsión e formación para o alumnado, fundamental, por certo, colaboración co Departamento de Educación Física para a formación de primeiros auxilios, colaboración co Departamento de Educación Física para o Roiteiro do Camiño de Santiago, colaboración co intercambio da Batalla de Cacheiras, colaboración ca AMPA, cando foi solicitada en todos os aspectos. Nos CEIP, pois todos os traslados que teñen que ver con actividades do Concello ou que as direccións dos centros solicitan axuda, asumímolo dende o propio Concello, o custo estou falando. Tamén, pois, aquí en infraestructuras, sustitucións de canalóns, baixante de encauzamento de aguas no edificio anexo do CEIP Ramallosa, tamén reparación. Non son reparaciones, xa non falo das menores, precisamente pequenas. Neste centro se cambiou a bomba que suministra as 3 caldeiras, tamén reparación dos baños, do patio cubierto do CEIP da Ramallosa, canalización da agua e cementación para posibilitar o aparcadeiro momentáneo do acceso de infantil solicitado pola AMPA, hablo da Ramallosa tamén. Montaxe, tamén na Ramallosa, das aulas AL e PT, es decir, audición e linguaxe e necesidades especiais, limpeza e arranxo de sustitución de elementos no parque de xogo do CEIP a Ramallosa, están en previsión os de outros centros. Colocación tamén, o que estou falando son, non falamos das cousas menores, é dicir, hai que cambiar toda a grifería, pois cámbiase, non, estamos falando de, pois eso, sustitucións que conlevan un custo importante. Posta a punto da aula exterior do CEIP a Igrexa Calo para aula de apoio, colocación de tarimas nas aulas de infantil do CEIP a Ramallosa, montaxe das aulas, como dicía, isto xa o dixe. Vale. No CRA, aboamos todos os traslados que teñen que ver, como fixemos en todos os centros, con actividades do Concello que as direccións dos centros solicitan exactamente igual que os outros. Reparación e mantemento de todas as escolas, incluindo tamén a Biblioteca Lucho do Peto, en Aido e a sede en Solláns, que ten a sede en Solláns. Apoiouse a dirección do CRA na adaptación de medidas de seguridade en todas as escolas, ademais de formación que continuará neste ano para o profesorado, así como a evacuación de cada escola, que antes non tiña neste plan, por certo. Ademais, estáse agora a colocar novos timbres, cerraduras,
un sinfín de cousas que precisan esos centros. Apostamos tamén pola conciliación con feitos, non con palabras baleiros, e estamos traballando nese camiño, como todos sabedes. De feito, fomos quen de modificar a ordenanza, e agora en 2026, culminouse en 2026, con que teñan o programa de conciliación madrugadores. Vale, tamén colocamos nos 5 centros videoporteiros para a vixiancia e maior seguridade das crianzas. Ademais de todo isto, así a grandes rasgos, como digo, e concretamente, ahora, en particular en todos os centros, mantéñense reunións coas AMPAs e direccións de centros de maneira habitual. Temos tamén actividades para o alumnado en todos os centros, en coordinación coas direccións do centro, como foron a cata de queixos, por exemplificar, obras de teatro, exposicións, saídas culturales, etc., etc. En todos os centros escolares facemos revisión e cumprimento, por exemplo, da lexionela, que cando chegamos todos incumplían, non estaban tampouco as ocas, agora están as ocas e se faen antes de que caduquen, lóxicamente, posta a punto e recarga de todas as caldeiras, agora mesmo se cumplen en 2025, digamos, todo o que é imprescindible e todo o que marca a lei. Evidentemente, sempre hai que seguir traballando, porque sempre xurden novas necesidades. Tamén por decir algo importante, que parece unha tontería, pero non lo é, revisiones de todos os extintores, eso sí que se viña facendo, efectivamente, pero lo que non se viña facendo era a revisión dos pararrayos e sustitución en algúns centros dos pararrayos, que, insisto, parece unha tontería hasta que pasa algo, e despois... Aumentamos a formación en todos os ámbitos e edades, como, por exemplo, a implementación de todo tipo de cursos para todas as franxas de edades. Servicios sociais e escolas infantís. En servicios sociais incrementamos a cantidade de 246.000 euros a nivel xeral en o SAT e no SAT. Incrementamos 416.078,20, como vedes, unhas cantidades nada despreciables. Tamén, dende a nosa chegada, ningún neno empadroado volveu a quedar sin plaza en ningún servicio de conciliación. A nosa liña de traballo sigue esa senda para a nosa conciliación, é unha cuestión moi importante. Ampliamos os horarios de Teocoida, adaptándonos á conciliación das familias o máximo posible. No SAT aumentáronse tamén plazas para dar cobertura 100% á demanda existente. Ademais, acondicionamos o local do SAT para adecuar as necesidades actuais do persoal e dos usuarios. As excursións dos nosos maiores, pois máis do mesmo, agora ninguén queda sin plaza, porque incluso temos 2 quendas para que non sexa así, que a xente quede sin plaza. Actividades de memoria para os maiores, unha cuestión tamén moi importante. Ampliamos con un grupo máis na parroquia de Calo, concretamente en Vilar de Calo, e tamén aumentamos as plazas nos Tilos. O Alzheimer, algo do que desgraciadamente ninguén está libre. Con respecto a estas actividades enfocadas a esa terrible enfermidade, aumentamos plazas e horarios para dar cobertura 100% das persoas que solicitaron esta actividade, para, aliviar non só o que padece, sino que tamén as familias. No CRA de Teo modificamos, como dicía antes, a ordenanza para incluir os servicios de conciliación Teo Madruga a petición expresa da directiva do AMPA. Seguimos, como dicía antes, traballando neso mesmo. Nas escolas infantiles, ademais de intentar solventar problemas como era o de aire acondicionado, un problema que viña moi de atrás, pois solucionouse. En 2025 tamén substituíse a valla da Escola Infantil dos Tilos, que estaba en moi mal estado e constituía un risco, como digo, non é unha cousa menor, precisamente. Con respecto ás licitacións, sabedes que cando chegamos aquí había 18 licitacións en precario, 2024 sacamos unhas cuantas e agora en 2025, que é do que estamos falando todo o ano, pois en 2025 adxudicouse o contrato xurídico, asesoramento xurídico, os campamentos de verán, esta licitación dende que chegamos é anual. Licitamos tamén a compra do inmueble do centro de día,
íntegramente aboado pola Xunta de Galicia, licitación da obra de adecuación do mesmo, aunque se va a adxudicar agora en 2026, pero esa licitación iniciouse en 2025, actividades deportivas que antes se adxudicaban directamente, no, ahora están en unha licitación anual. Desbroces, unha licitación que tampouco existía e que agora mesmo é anual, evidentemente. Con respecto a la concesión de la piscina municipal e instalacións deportivas, aprobouse en 2025 definitivamente o estudio de viabilidade económico-financiera da concesión e publicouse. Agora mesmo estamos pendente, esperemos que en breve xa o podamos traer a pleno. Doutra banda, decir tamén que anualmente temos orzamentos, que parece unha tontería, pero que non é, para ter todos os recursos ordinarios, para cumplir coa lei e, lóxicamente, para ter a casa en orden. Tamén comprometimos este equipo de goberno o arranxo urxente do viario público e a dotación de servicios básicos, como son os alcantarillados aos veciños. Entre os alcantarillados máis necesarios encontrábase o Ferreiriño, 42 anos esperando por él, tamén o alcantarillado de San Domingo, que al parecer deixaron ali a 10 casas, non se sabe por que non continuaron, non vou a falar do que non sei, pero, bueno, o que din os veciños é que a eles non nos dotaron e era unha cuestión, bueno, fácil de resolver. Agora, con máis coste, evidentemente, pero solucionouse. Tamén se rematou o alcantarillado en 2025 da Insua, que faltaban unos tubos para a conexión, por lo tanto, hasta que os conectamos nós, era como se non se hubiera feito nada. O da Torre, que tamén moitos vecinos levaban anos esperando por el. Isto por poner algúns exemplos. Hai algunhas soluciones máis que se han posto adiante nas 13 parroquias. Doutra banda, sustitución co GDR dun tramo importantísimo dun colector cara aos Verxeles que filtraba e que había que sustituirlo, e seguiremos en eso. Estamos cunha solución integral para arranxar todo o que non cumpre, distintos vertidos que son puntuales pero que hai que solucionar, e como somos conscientes delos, evidentemente hai que solucionarlos. Sustitución tamén, bueno, unha dellas, do tubaxe do Rúa Loureiros nos Tilos, xa que cada 2x3 os veciños quedábanse en suministro e agora mesmo, gracias a Dios, eso tamén está solventado. Transporte urbano, 2025. En 2025 aumentamos as frecuencias en liñas internas e consolidamos a liña do bus Lanzadeira, que foi un proxecto piloto en dicembro de 2024, pero que en 2025, unha vez xa valoradas todas as cifras, evidentemente se pode calificar de un éxito, e máis que de un éxito, de unha necesidade, xa que en 2025 tuvo 2.118 usuarios. Bueno, isto sabedes además que é consecuencia dun intento fallido que hubo co veciño Concello de Santiago de Compostela, de que ampliara a liña de autobús urbano xa existente, pero que, bueno, que ao final quedou en nada, como todos sabemos. O Teobús, coa reorganización das rutas, pasou de ir case Baleiro, algo comentado por todo o Teo, a ter 3.834 pasaxeros no ano 2025. Con respecto ao transporte metropolitano, bueno, melloramos as frecuencias e reorganizamos as rutas. Aumentamos, por exemplo, en Lampai e en Coira, que tiñan líneas que non cubrían as necesidades reais, como, por exemplo, un bus a primeira hora da mañá para poder ir aos traballos, á universidade, aos centros escolares. Por poñer un exemplo. Solicitamos e implantamos tamén o semáforo para o centro escolar da Ramallosa para, bueno, este é o centro, al fin e al cabo, administrativo. Nos autorizaron, fixemos a solicitude a Xunta de Galicia, entendeu a necesidade, nos concedeu o semáforo que, lóxicamente, tivemos que pagar con fondos propios. Tamén colocáronse cartaces cos horarios nas marquesiñas e códigos QR actualizados para acceso a todos os datos en todas as modalidades, porque hai xente que a lo mellor non quere verlo en digital e hai xente que non o quere ver en papel e o quere ver en digital. Tamén repintamos a parada de taxis de Montouto pola perigosidade que tiña, pasando de aparcar en batería a aparcar en liña, tal e como solicitou o colectivo de taxistas. Se actualizaron as tarefas tamén, algo que estaba
moi demandado e que era lóxico, porque os custos da vida subiron, como todos sabemos, e ademais foi solicitado por este colectivo e entraron en vigor. Pintouse en varias parroquias tamén os pasos de peóns borrados, o cal sí que era un peligro. De feito, alguno todavía queda e en breve o abordaremos porque aquí tamén temos o problema da climatoloxía, como todos sabedes. Tamén se cambiaron distintas marquesinas en distintas parroquias. Medio ambiente, parques e xardines. Temos un concello moi amplio e unha zona verde moi extensa. Sempre presumo do patrimonio natural que temos, por tanto, temos un plan de actuación e traballo ordenado e controlado, sin decir que sexa perfecto, evidentemente, xa que o crecemento da vexetación é moi dispar, dependendo das condicións climatolóxicas. O plan xa iniciado a curto e longo prazo divídese en tres partes fundamentais. O primeiro, cuidado e mantemento das nosas zonas comuns e as sardinadas, con varios equipos de traballo distribuídos diariamente entre as distintas zonas do noso concello. A segunda parte, que é a roza da totalidade dos camiños públicos asfaltados e forestais con medios mecánicos, que moitas veces, efectivamente, hai que pasar a rematar a man, porque, bueno, isto, como digo, é harto complicado e temos unha extensión importante. Unha terceira parte que é o cuidado do noso patrimonio, parte máis forestal cun equipo de traballo destinado a este fin. Labor moi importante para a loita contra incendios. Por terceiro ano consecutivo solicitamos contrato de rozas para reforzar a limpeza de todas as zonas e deixar o concello o mellor posible en canto a limpeza herbácea e arbústica. Evidentemente sabemos que non é perfecto, pero acollémonos tamén ao convenio bianual da Xunta, como dicía antes, para a prevención de incendios. Este equipo de traballo nos axudará tamén ao cuidado e mantemento das zonas forestais. Cando non hai incendios, están desbrozando e facendo traballos de prevención. Como conclusión, estamos cun traballo integral de xestión e cuidado das zonas verdes do concello, buscando solucións ás problemáticas enquistadas en distintas zonas do concello e limpeza nos leitos dos ríos e regatos que cruzan o noso concello. O obxectivo deste ano, ao igual que os dous anteriores, pasou por informar e garantir a seguridade, saúde do arborado e dos espacios públicos. Paralelamente, estamos realizando unha poda xeral en todas as zonas municipais arboradas do concello, que abranguen as 13 parroquias, co fin de manter as árbores en bo estado, favorecer o seu crecemento adecuado e previr risgos. Ademais, continuamos coa labor de cuidado e mantemento e nova plantación de árbores e vexetación en diferentes puntos do municipio, reforzando así o compromiso con conservación e mellora dos espazos verdes para o conxunto da veciñanza. Tamén en 2025 conseguimos, gracias á Xunta de Galicia, un camión forestal motobomba cedido, porque o que tiñamos, evidentemente, xa tiña moitos anos, e de haber aquí un problema, non sei como podían haber feito frente a eso. Tamén renovamos toda a equipación técnica da plantilla do Servicio Municipal de Emerxencias. No urbanismo, no ano 2025, aproveitando a Lei de Acompañamento dos Orzamentos da Xunta de Galicia, no urbanismo e buscando a adaptación e mellora de cara á cidadanía, fixemos 3 modificacións puntuais non sustanciais, xa explicadas e debatidas nos consiguientes plenos ao longo do ano. Estas modificacións foron tras a observancia das necesidades postas de manifiesto pola propia veciñanza. Evidentemente, dado os recursos humanos que temos en este concello, foi un esforzo inxente. Insisto, dado o volumen de traballo, cumpre recordar que en 2025 emitimos máis de 48 licencias, 350 comunicacións previas de obra e de actividades, e iso, insisto, cos poucos recursos humanos que temos en este concello. Concretamente, agora falamos de urbanismo, estou falando do Servicio de Urbanismo. Tamén, por certo, cuestión que estamos subsanando, xa que en 2025 incorporamos unha praza de arquitecta técnica e seguimos, como vedes nos orzamentos anuais, incrementando este ano, esperemos, pero xa contaremos no próximo debate o ano que ven. Como decía, seguiremos coas incorporacións. Dar as gracias a este departamento polo seu compromiso
a todos os departamentos en xeral polo seu compromiso con Teo e cos teenses. Tamén dicir que en 2025 fomos quen de aprobar o plan especial para o ambulatorio e posta a disposición da Xunta de Galicia os terreos para poder licitar o proxecto do futuro centro de saúde tan imprescindible. Seguimos o plan de arranxo do viario público, melloras de todas as vías e os edificios públicos e dotación de servicios básicos como os que antes mencioné, os alcantarillados. Entonces, esas obras eran imprescindibles, eran necesarias, demandadas, siguen a día de hoxe, porque non pudimos contrarrestar todo, evidentemente, pero vou a facer aquí un resumo de todas as obras que fixemos con fondos municipais. Pois, por exemplo, falamos solo de 2025, sinalización na zona da Carballeira de Francos, viario de Espasande a Mouro Morto, asfaltado viario municipal Pite, asfaltado viario municipal no lugar de Castro, viario municipal en Pedrouso, viario municipal en Bustelo. Bueno, cuando digo viario es asfaltado. En algunos casos son riegos, en los menores. Viario asfaltado no cruce de Solláns, restauración, como xa citei antes, do cruceiro de Freixeiro, saneamento para aguas residuais en San Domingo, como dicen, recollida de pluviais e canalización de aguas para evitar deslizamento de terreo con manifiesta perigrosidade para peóns, isto é na Rúa da Iglesia nos Tilos, Rúa Tallo, situada en Cacheiras, vía municipal en Vilela, Fornelo, Rarís, asfaltado viario municipal a Ponte Pequena de Reis, rehabilitación, colector, saneamiento por inundación reiteradas en garaxes en Cacheiras, aparcamento en Aguas Mansas, cruceiro do Calvario, segunda intervención, recollida de pluviais e canalización de aguas en Vilaverde, Calo, arranxo Estrada Vilariño, 2 estradas en Vilariño. Envolvente para mellora enerxética na casa consistorial, nesta na que estamos agora mesmo, asfaltado na aldea de Requián, cambio do cadro eléctrico da Casa Común de Francos. Es que isto parece pouca cousa, pero tiñades que ver os importes. Aglomerado en Socastro, asfaltado en Coira, asfaltado en Aguas Mansas, aglomerado en Rúa Rosalía de Castro, en Parque Montouto. No, isto é unha licitación, perdón. Está aquí, pero non está ben. Asfaltado na Torre, aglomerado en Solláns, asfaltado na travesía da Ramallosa, mellora do viario con riego asfáltico que vai de Casal a Luou, que é el acceso á área de autovía no lugar de Cantoña, acondicionamiento e o viario do cementerio de Rarís a Fornelos, por onde pasa un autobús escolar, por certo, traballos de reparación da Biblioteca dos Tilos, como por exemplo foi a iluminación pintado, asfalto en torno da iglesia de Recesende, asfalto de Vilar de Bispo a Mosteiro e de Beitureira a Grela, en Lampai. E poderíamos seguir, pero antes xa tamén dixe unha serie de cousas que non me vou a repetir cos cruceiros e demais. Bueno, tamén no ano 2025 finalizamos o estudo de iluminación do Parque dos Tilos, un problema que leva enquistado moita xente e unha demanda, moitos anos, perdón, e unha demanda histórica dos veciños. Remataremos tamén en temas, falamos ahora mismo de luminarias, remataremos a Silva, o núcleo da Silva, remataremos Mouro Morto e Sestelo. Xa digo, en 2025 rematamos estos proxectos que estarán executados en 2026. Ademais, fixemos reparacións de 530 luminarias, como dicía antes, melloramos a iluminación de bibliotecas, de ambulatorios como os Tilos e as instalacións deportivas, como tamén citei antes, como do Cacheiras e demais. Isto é, a grosso modo, o que levamos feito só en 2025, insisto, porque moitas cousas os sonarán, basicamente porque levamos unha campaña de transparencia onde todos os veciños saben, a lo mellor nos está actuando na súa zona, pero aquí en Teo temos 13 parroquias e para este equipo de goberno nos importa tanto dende a máis pequena como a máis grande. Polo tanto, agora mesmo se pode decir que en 2025 tamén, como nos outros anos, temos intervencións nos viarios e nos equipamentos públicos nas 13 parroquias.
lóxicamente, falamos só de 2025. Como dicía, o soará, sí, porque tuvimos un debate de Estado do Concello, como dixe, despois de 15 anos, en setembro do ano pasado, 2025, e aí fixemos un repaso tamén de 2025, de todo o que levamos feito hasta o momento. Para mí e para todo este equipo de goberno é un orgullo cumplir co prometido a ciudadanía, coa palabra dada. O Concello precisaba deste desenvolvemento claro e ambicioso e, a grosso modo, como dicía, é o que levamos. Non hemos ido aos detalles pequenos que tamén os hai. Es decir, a nosa intención é seguir a senda e o rumbo que marcamos a nosa chegada en xuño de 2023. Evidentemente non imos parar, sabemos que aínda nos falta moito para contrarrestar o parón que hubo aquí, pero somos un equipo, sobre todo, capaz e motivado, e aos feitos me remito. PSCT? Bueno, bo día. Vou empezar tamén polo principio, como fixo Lucía. Bueno, un pouco a vista desto que eu entendo que o pleno de hoxe é precisamente para facer unha recapitulación e está ben, en este sentido. Pero eu penso, quédome coa idea que nós xa traíamos un pouco dende o principio, que está aí tamén na sociedade tense, e é que, bueno, gobernades, co que hai, o Concello, como faría, xa vos digo, prácticamente calquera dos que estiveramos aquí. Isto xa o comentei hai 6 meses cando tivemos o outro pleno extraordinario. Vos contades, eso sí, con unha liña directa coa Xunta de Galiza que non se contaba antes, e isto é innegable, porque cando ti desglosas agora na túa presentación os grandes fitos do Concello, son os grandes fitos da Xunta, é dicir, vos gobernades os orzamentos municipais como boamente podedes, bastante semellante a como se facía, facedevolo mirar, porque levades 3 anos dicindo que aquí non se facía nada, e é verdade que hai esa liña directa coa Xunta, que tamén é certo que estamos vendo que non vai durar para sempre. É dicir, a Xunta está facendo unha aposta neste Concello porque costou moito o PP acadalo, como está facendo, por exemplo, en Ribeira. É dicir, calquera que lea a prensa xa se decata de cal é o modus operandi da Xunta, pero tamén sabe que a Xunta ten outros concellos aos que mimar, por tanto, isto tampouco vai durar para sempre. Pero quero ir paso a paso. Empezamos por cultura, vou seguir máis ou menos o esquema que seguiu a alcaldesa. Cero novidades. Se me apuras, menos programación cultural. Xa se facían exposicións, obviamente fixestes unhas, antes fixéronse outras. Xa había actividades extraescolares, xa había concurso cabalar, xa se celebraban obradoiros, xa había rutas, perdón que seguiches con turismo, e eu me movín de páxina, xa existía o turisteo, ese mesmo eslogan, ese mesmo turisteo con teo mayúscula, seino perfectamente porque sei quen o deseñou, xa existía o redescubreteo, seino perfectamente porque sei quen o inventou, xa existía un mapa turístico que quedou feito, xa existía unha rede de rutas que quedou feita, e para tantas actividades, para tanto equipo que tedes, estáse subcontratando a actividade turística do Concello, maioritariamente subcontratadas as actividades que hai a unha empresa para que a leve a cabo. Por tanto, menos eficiente, porque antes facíase sen subcontratar. Fíxate hasta a que conclusión cheguei. Turismo.teo.gal xa existía esa páxina web, xa estaba, é dicir, nada máis que hai que ir, comprobeino, a páxina web do Concello antigua cando se lanzou, turismo.teo.gal, xa existiu, lanzouse na última legislatura. Proba evidente de que xa se estaba traballando en eso é que todas as fotografías, por exemplo, que eso foi un traballo que se fixo na anterior legislatura, recopilar boas fotografías para facer estes mapas, para facer a páxina web e todo, xa estaban, non hai ningunha foto nova quitada nesta legislatura. Ollo, non estou criticando, pareceme ben aproveitar os recursos que había. Claro, obvio, eu tamén o faría, pero facédelo mirar, levades 3 anos dicindo que aquí non se facía nada. Cero novidades. Xuventude. Unha xornada ao ano, pagada pola Xunta, unha xornada de xogos de mesa, as charlas xa se facían, o Fopia e o CLIA xa existía, e un concurso de curtas do móvil. É dicir, 3 actividades ao ano. Xuventude tiña campamentos de conciliación de verán propios, que xa non se fan, e
tiña actividade regular, igual que a ten apego, tiña antes e xa non se fai. Cero novidades, é dicir, perdimos. Deportes. Hai dúas novidades. Creastes a Gala do Deporte e as axudas. Esa é a vosa liña política con respecto a deportes. Obviamente, xa se atendían as peticións dos clubes, pero que atendedes vos, atendimos nós e atender a calquera que estea, quer decir, porque aquí viñemos a traballar todos. Claro, xa se facía o mantemento dos pabillóns, xa se facía o mantemento das piscinas. Eu xa sei que hai que decir, se cambiou a tela del non sei que, bueno, pois antes cambiouse outra bomba, por exemplo. Xa se atendía os campos de fútbol, pero, sin embargo, non conseguimos sacar adiante a licitación a día de hoxe, ou polo menos no 2025, da piscina da Ramallosa, que era unha das urxencias con respecto a deportes que tiña este concello. Tampouco hai nada novedoso, é dicir, seguiuse unha rutina de actividades extraescolares, perdimos unhas, gañamos outras, pero non hai unha cousa que ti digas, bueno, pois, por exemplo, e poño un exemplo dun concello gobernado polo PP, teñen en Vedra esta pista de rodadura, que a xente que, bueno, que fai running, que lles gusta correr, ou que nos gusta correr, pois usamos esa pista. Esa é unha inversión que non sería descabellada para o Concello de Teo, pero que non se fixo. Falta creatividade. Para tanto xulgar, falta creatividade, falta iniciativa. Ou ven a Xunta a darnos algo, ou daqui, deste Concello, deste equipo de goberno, a min a sensación que me dá é que seguides na roda. Ben, economía e emprego. Obviamente que ten que seguir para diante o polígono, xa quedara encamiñado, calquera que estivera aquí sacaría para diante o polígono. Lucía, sábelo perfectamente, sábelo ti mellor que a min. Outra cousa que ti vayas a dicir outra cousa. ADL, orientadora, normalizadora lingüística, xa existían estas figuras, é dicir, levan anos, nin siquiera 4 nin 8, levan anos, moitos anos. Cero novidade, xa existía o APROL, cero novidade, vos non queredes contratar o PEL, esa é unha decisión política que tomades vos. Xa estaba o Vives Emprega, cero novidade. Lingua, Festa Pego, xa existía. A lingua, xa estábamos en a lingua, xa existía. Youtubeiras, xa estábamos en Youtubeiras. Enregueífate, xa estábamos no Enregueífate. Clube de debate, xa íamos ao Clube de debate. Falarredes, xa o pagaba a Xunta de Galicia por todos os concellos de Galicia. É verdad que a Teo non viñera, xa fixen nun pleno aquí, que xa vos dixen que como a mí me gustan os números, fixen a estadística e saía que máis do 70% do Falarredes que a Xunta de Galicia leva aos concellos son do Concello do PP. E me tomei a molestia de facer o prorrateo, si é que o 70% dos concellos de Galicia estaban gobernados polo PP, tomeime esa molestia e non, efectivamente, a Xunta leva o Falarredes a máis, maioritariamente, a concellos do PP. Pero bueno, estamos falando dunha xornada, dun día que non vai cambiar circunstancialmente a situación da lingua no concello. Letras galegas xa se celebraba e celebrastes os 21 días do galego, que non é mérito do concello, eso é unha cousa que leva a Xunta polos centros, é dicir, cero novidades. Muller, 25N, xa se celebraba. A Mesa contra a Violencia de Xénero estivo formada. A Carpa do CIN con as actividades. Quen montou? A caravana. Xa estaba montada. Cursos de autoestima, xa se facían. Cursos de autodefensa, xa se facían. Pero ni siquiera de 4 anos. É que isto levase facendo 12 anos. Andainas, xa se facían. Charlas nos centros escolares, xa se facían. De feito, non creo nin que tiverades que molestarvos en axendar eso, porque as propias traballadoras teñen a rutina de axendala. Colaboración co FOPIA, xa se facía. Unha novidade, Festa da Muller Rural. Bueno, vale, o PP sabe celebrar festas, deso falaremos despois. Ben, educación, roteiros, xa se facían. Colaboración coa Batalla de Cacheiras, fíxose sempre. Colaboración coa AMPA, obvio, de feito, na última legislatura que se peatonalizou toda aquela zona contigua ao IES de Cacheiras, era unha reclamación da AMPA do IES, e priorizouse obviamente eso. Recargar caldeiras, sempre se fixo, sempre se gastou gasoil, é dicir, sempre. Reparacións nos CRA, sempre se fixeron na última legislatura, unha, además, moi importante, que era un reforzo estrutural que sí ou sí había que facer para poder usar a parte de arriba da Escola de Cacheiras. Actividades co alumnado, sempre houbo, sempre se lles levou o Teatro Rosalía de Castro, ou viñan aquí, dependendo do centro educativo. Agora, pois, fan unha cata de queixos, pois antes iban ao teatro. Agora montase unha aula de PT e de audición e linguaxe. Na anterior legislatura montouse a radio, dicir, cero novidades, facedes o que hai que facer, que xestionar os cartos municipais. Ben,
O que me chama a atención é esa formación pagada ao profesorado polo Concello. Desto sí que me gustaría que nos aclarara, a poder ser en este ou en outro pleno, de que se trata esa formación pagada ao profesorado polo Concello, que comentou a alcaldesa agora. Servicios sociais, xa existía o Teocoida, xa se iba de excursións, xa se facían actividades para os maiores, xa se facían arranxos nas escolas infantiles. A gran novidade dos servizos sociais é a licitación do centro de día e a día de hoxe, por tanto, no 2025 aínda menos, non temos ni siquiera licitado, é dicir, arranxado administrativamente o edificio, o local que vai conter o centro de día, como para empezar a falar de como se vai xestionar ese centro de día, porque esa licitación quedou baleira, que xa falamos no anterior, quedou deserta, perdón, que xa falamos no anterior pleno dela. Ben, transporte, bus lanzadeira, 2.118 pasaxeiros entre 365 días que ten o ano, sae a 5,8 personas o día. Eu non vou xulgar o bus lanzadeira, non o vou xulgar, pero aquí en este Concello, cando se intentou, bueno, pois entón, algún dato se deu mal, eu collín os datos, que son 2.118 o día. No, pero de luns a venres non funciona ni xa un domingo. Ben. Perdón, non vou dividir entre 365, vou dividir en días laborables. Perfecto, a conta fago rápido. Ben, aquí xulgouse moito o Teobús e conste que eu o Teobús creo que é unha das cousas que había que cambiar. Iso é innegable, que todos estábamos de acordo nisto. Xulgouse moito porque tiña 5 pasaxeiros ao día, pero non se mira coa mesma lente cando as axudas ou as ideas veñen da vosa parte. Obvio, xa isto non me pilla de sorpresa que estamos en política. Ben, o que sí que me preocupa, non vou a xulgar o bus lanzadeira, a mí segue me parecendo que ben, sale a 7,06 pasaxeiros o día. Segue me parecendo unha boa inversión. Creo, además, que para que se implanten os servicios de transporte non vale nin un ano nin dous, hai que deixalos rodar máis tempo, a xente non se acostumbra de un día para outro a usar eses servizos, pero segue habendo zonas do Concello sen solución, e este é un problema que digo que o Concello de Teo tiña resolto cando nos marchamos deste goberno, tiña resolto, vos non quixestes asumir esta idea, e sigo dicindo, vai ser a Xunta de Galiza que implante ese sistema de recollida a domicilio, porque cada vez que sale un mapa da distribución da poboación galega, lembrade que temos só en Galiza máis núcleos que en todo o resto de España xunto, por tanto, non podemos extrapolar un modelo de transporte urbano que non sexa un creado por nós. E ese creado por nós xa está inventado, e veredes, cando veña a Xunta de Galiza, como ides abrazar, ides decir, guau, que super novidade, agora sí os nosos maiores van a estar atendidos, agora sí non vai quedar ninguna crianza sen poder ir á guardería, agora sí a conciliación tamén vai ser posible no rural. Ben, repintado de taxis, ok, pero hai paradas rotas, mirade en frente do cementerio de Reis, hai paradas en luz, xa falamos desto en plenos, hai paradas que requiren que se corten as silvas, hai paradas almacenadas sen recolocar, acaban de quitar un anomilladoiro en frente da rotonda das Galanas, xa podía estar recolocada. Ben, parques e xardíns, cero novidades, volvo a repetir, coidado e mantemento, xa se facía, roza de camiños públicos xa se facía, patrimonio, coidado do patrimonio das masas comuns xa se facía, de feito, as masas comuns para ter unha brigada forestal permanente, eu vexoas bastante igual, algunhas sin tocar, como aquela que temos en Rarís, por exemplo, e tamén é unha petición veciñal limpala. Urbanismo, home, licenzas aquí xa se emitían, comunicacións previas xa se emitían, sin embargo, seguimos sin novidades do centro de saúde. Tan rápido somos para unhas cousas, pero o centro de saúde non lle podemos dar prioridade. Asfaltado, digo ás veces que faga falta, asfaltouse sempre, vos fixestes unha inversión potente con recursos municipais en asfaltado e aínda así non vos vai chegar. Cando acabedes os 4 anos, vades ter zonas sen asfaltar, se estades 8, outras zonas sen asfaltar, e se estades 24 tamén. Quer dicir, é un traballo que é circular, non é un traballo lineal, non é unha carreira de empezo e acabo. E iso, un xestor público debería ser responsable e tamén dicilo así de claramente. Xa se fixeron asfaltados, xa se fixeron
canalizacións de augas e van a seguir facéndose, estea quen estea aquí. Eso a mí non me parece que sexa un criterio ou unha liña política. Liña política houbo antes, podedes discutila ou non, pero había unha liña política que era invertir en peatonalización, por exemplo, e gran parte dos recursos iban a urbanizacións de núcleo. Que non vos gusta ese modelo de urbanización de núcleo que houbo, pois, por exemplo, en Sestelo, ou que houbo na zona de Mouro Morto, non vos gusta, ben, discutan, pero era unha liña política. Sabías que iba a haber eso, que tarde ou cedo iba a chegar ao teu núcleo, con todo o que implicaba, canalización de auga, enterrado de liñas eléctricas, aquela cuestión cuidada do patrimonio, é dicir, non era regar ou ir cun aspersor botando asfalto. Ben, cero novidades. Por tanto, volvo para atrás. Está ben este pleno, facer reconto, está moi ben. A nós, o que nos dá a sensación é que, e non o sacaches ti, Lucía, bucho sacareu, o que fai moi ben o PP é festas, festa da nai, é a gran novidade, a festa da muller rural. Lembrome daquele eslogan que aínda teño guardada a captura de pantalla, onde Lucía dicía que hai que devolver as chaves das casas comuns ao pobo, pero cando nós imos pedir ao pobo as chaves das casas comuns, faisenos firmar un documento onde non podemos comer, nin beber, moitísimo menos consumir alcohol, que o PP reiteradamente, tamén no 2025 por segundo ano consecutivo, se saltou. E iso non gusta. Nin a min, nin a xente de esquerdas, pero tamén a xente que son do voso partido que ten que firmar aquel papel das casas comuns e que logo ve as fotos na prensa. Eso non nos gusta. E logo, o gran, eu creo que sí, que unha liña política é recuperar as luces de Nadal, que é unha batalla perdida, porque todo Dios vai a Vigo. É dicir, é que non ten... Esas son as dúas liñas, esas son as novidades. Eu miro e mirei, ben, además da intervención da Xunta no Concello de Teo, que ten os días contados, vos o que implementastes foron dúas festas e alumeados de Nadal. Esa é a conclusión que o proxecto común de Teo tira deste ano pasado. BNG, por favor. Bo día a todos e a todas. Bueno, nos o que vemos despois do seu speech é mantemento de infraestructuras e ningún proxecto de Concello. Vemos que nos últimos anos o Concello foi escenario dunha xestión política onde os mecanismos de participación, pois como xa dixen reiteradas veces, e consulta veciñal parecen estar desaparecidos, a vosa maioría absoluta parecen estar desaparecidos. Os mecanismos de participación e consulta veciñal, pero se non queda grabado e se pode volver a escoitar despois. A maioría absoluta... Vale. A maioría absoluta do PP consolidou un goberno autoritario centralizando o poder, excluindo as cidadáns das decisións que afectan a súa vida cotiá. Neste contexto, o BNG de Teo defende un modelo de goberno baseado na participación activa e directa da población, algo que, hoxe en día, non existe. Tamén existe, pola nosa parte, unha preocupante falta de compromiso con tres eixos fundamentales que consideramos nós para o benestar do municipio, como son a protección do medio ambiente, a xustiza social e o diálogo. A pesar de contar con amplia maioría, pois non conseguiste responder adecuadamente ás demandas da cidadanía nestes ámbitos e en outros como educación, sanidade, servicios sociais ou mobilidade. No ámbito educativo, pois persisten graves carencias, sobre todo no que se refire á conciliación familiar e laboral. Isto é plausible e vese no día a día cando falamos cos veciños, e en materia de saúde os problemas son igualmente graves, con falta de recursos nos centros de saúde locais, unha infraestructura sanitaria que segue sendo insuficiente, e temos serias dúdas coa dotación prevista para o novo centro de saúde da Ramallosa. Esa prioridade na construcción que vostede vende continuamente, pois realmente nos documentos oficiais non existe. Ao tempo, desde o BNG, pois lamentamos a ausencia de medidas concretas para financiar o servicio de axuda no fogar e exixir á Xunta que asuma as súas competencias e que o financie ben. En mobilidade, pois os problemas son evidentes. O Teobús, que é o servicio de transporte público, noso municipal, que debería conectar os veciños, pois non funciona correctamente e non existen alternativas eficaces para mellorar a seguridade viaria ou para garantir unha mobilidade sostible. E para o BNG todo isto reflicte nunha clara falta de visión a longo plazo do Concello. Tamén lamentamos que durante este mandato pois non se tomaran as medidas suficientes para garantir a protección do medio ambiente nin para favorecer a xestión sostible dos recursos naturais. Entre exemplos evidentes, pois o contrato de licitación de recollida do lixo, que carece de criterios sólidos ecolóxicos, así como a falta de vontade política, como xa trouxemos nos no pleno hai uns anos,
de protexer a antiga lagoa, a lagoa da antiga canteira da Casalonga, que é un espazo con un gran valor ambiental. A inacción do goberno local en materia de medioambiental tradúcese nunha perda de oportunidades para avanzar cara a un modelo de concello máis sostible e respetuoso co seu medio. E se non podemos falar cos veciños de Cacheiras tamén. A falta de propostas ambiciosas pon en risco a preservación dos nosos recursos natural, espacios verdes e agua, elementos que son esenciais para a vida dos cidadáns e que cobran un valor moi importante de cara ao futuro. Recordemos que a agua potable que hai no mundo é moi escasa. O seu goberno o que amosa é unha falta de sensibilidade ante os problemas sociais que afectan as persoas máis vulnerables. Non se adoptaron medidas eficaces para reducir desigualdades nin se reforzaron os servicios sociais municipais. A pesar de contar con recursos e competencias, o seu goberno deixou de lado políticas dirixidas a mellorar as condicións de vida das familias con menos recursos, agravando así a fenda social. O que está a xerar un concello cada vez máis desigual, polo que exiximos unha aposta decidida por programas de apoio á dependencia, a conciliación e a inclusión. Outro dos puntos a destacar é a ausencia de comunicación entre o goberno local e o resto dos grupos da corporación, calquera que poda ver os plenos ou que teña un mínimo de conversación con nós, o vai notar. O goberno municipal leva prácticamente todo o mandato sen debater temas relevantes ca oposición, limitándose a cumprir o mínimo que exige a lei. Esta actitude, xunto ao constante enfrontamento nos plenos, pois xera un clima político de tensión e bloqueo que impide avanzar en solucións de concello, cousas que podíamos ter acordadas básicas para todos. E, bueno, para o BNG, a política debe ser un espazo de diálogo e cooperación, dentro das diferencias. Non un escenario de imposición é un goberno como o seu, xa yo teño dito, que actúa como oposición a oposición, pois o que está a negar é o espírito democrático. Ao tempo tamén apreciamos unha ineficacia na xestión, a pesar de todo o que vostede acaba de presumir. Aínda hoxe non temos contratos de servicios públicos, aínda hoxe temos contratos de servicios públicos sen resolver, estes que vostede decía que era un escándalo que levaron tantos anos, pois 3 anos despois siguen igual, e como vimos, están os reparos de intervención sobre unha parte moi importante do gasto, tanto nun ano como en outro. E como valoración final, pois, desde o BNG, reclamamos un cambio profundo na forma de gobernar o concello, apostando por unha xestión máis participativa, socialmente xusta e ambientalmente responsable. Consideramos necesario abrir as portas do concello novamente á cidadanía, recuperar a súa voz e construir entre todas e todas un modelo de concello sostible e con visión de futuro, alonxado da publicidade e propaganda que se empregan actualmente por parte do seu executivo coa única finalidade de ocultar a situación que acabo de describir. PSOE, por favor. Ben, bons días a todos. Antes de nada, e isto viña fora do que tiña preparado, cando empezou vostede o seu relatorio, sinceramente pensei que se confundira de papeles porque se estaba repetindo exactamente o que se dixo no anterior pleno extraordinario, quero decir. Entendemos que non é necesario, que nos relate, como fixo no pleno anterior, todas as actuacións e actividades que se realizaron no Concello, entre outras cousas, porque, como decían os compañeiros, son cousas que hai que facer cando se xestiona. Entonces, non ten moito sentido que nos relate o día a día, porque os anteriores tamén poderíamos relatar e pasarnos días enteros relatando que se fixo, porque tamén se fixo. Parecía que non había Concello entero ata que chegaron vostedes. Empezaron a aparecer roteiros, andainas, o noso San Martiño, que non sei se vostedes asistirían ao seu San Martiño hasta que tomaron posesión desta legislatura. Cando vostede empezou a ser foi cabeza de lista polo Partido Popular, foi entonces cando empezou a asistir aos distintos actos, cousa que nos botan cara moitas veces, que hai que asistir aos actos e demais. Gustaríame recordar os actos, porque eu organicei moitos actos aos que vostedes non asistían, e cada un é moi libre, pero tamén está mal que se nos boten cara o que vostedes facían antes de chegar ao goberno. Agora mesmo, xa casi transcurriron 3 anos e creo que xa non é necesario falar tanto das obras e demais, que efectivamente hai que facer, senón do programa cumplido ou, máis ben, incumplido. Xa non lle sirve o discurso de lo que me he encontrado e lo que han dejado los anteriores en herencia. Ahora xa pasaron 3 anos, teñen unha maioría absoluta que les permite facer absolutamente o que queiran. E xa teñen que responder polo non feito, por aquilo que levaban en programa e que de momento non foron quen de cumplir.
E falaban vostedes en programas e se encha moito a boca con aquelo de queremos fixar poboación, crear e crecer, chegar aos 20.000 habitantes e que nos aporten maiores ingresos ao Concello. Pero non é así. En vez de chegar aos 20.000, baixamos aos 18.000 habitantes. Teo, 18.968 según o INE. Sí, pues, sí, me parece moi ben, pero é o que nos reflicte o INE ahora mismo. Teo é un dos concellos da contorna que máis poboación perde. Pese a que se faciliten terrenos á Xunta para a creación de vivendas, e nos parece estupendo, e así o manifestamos no seu momento. As familias non quedan en Teo, a poboación marcha ou non ven, e algunhas incluso marchan, porque non ofrecemos servicios, temos os colexios saturados, o CRA a punto de pechar, non hai prazas suficientes nos comedores escolares a día de hoxe. Eso, cara ao próximo curso escolar, xa se están empezando a ver movimentos en este sentido. Xa hai familias da Ramallosa con falta de plazas no comedor escolar que se están trasladando á zona de Calo. Gustaríanos saber cal é a medida que teñen pensado levar a cabo para solucionar este tipo de problemas. Se os centros están saturados a día de hoxe, que vai a pasar o próximo curso, si pechan os CRA e eses alumnos se van a incorporar aos centros, aos CEIP. As escolas infantís ofertan as mesmas plazas que ofertaban, sin novidades. Comentaba a compañeira do PCXT, están traballando, por moito que o criticaran, sobre o que xa estaba feito, por moito que falen do que se facía anteriormente. Incluso recordo que se falou nalgún momento de poñer catering precario nalgunha das escolas infantís. Eso non son melloras para as familias. Esta falta de medidas de innovación desbota as familias que marchan a outros concellos limítrofes que sí ofertan melloras. Se pasamos ao IES de Cacheiras, que a poboación que temos, o IES leva anos saturado e leva anos pedindo unha ampliación. Nos presentamos unha moción que foi apoiada por todos os grupos, pero quedou todo aí. Descoñecemos, e polo que se veu nos orzamentos non vai a ser, se a Xunta vai a mover ficha e se vai a ampliar ou a crear un novo IES en Teo. Isto tamén fai que as familias marchen. Hai infinidade de arreglos demandados por todos os CEIP e as escolas infantís que quedaron pendientes. 3 anos despois, o arranxo máis destacado que se fixo nas guarderías de Teo foi cambiar o uniforme do personal. Fala vostede, esa é a súa palabra ideal. Falou vostede no seu discurso de que asumirían e que estaban asumindo todas as actuacións solicitadas polos CEIP. Pois nas redes sociales estes días as distintas AMPAs relatan todo o que falta por arreglar. Obviamente todos fixemos arranxos, pero nadie lo ha hecho todo, incluso vostedes tampouco. Outro punto importante para fixar poboación en un concello son os centros de saúde, a maioría en precario, ese sí, pendientes de que se faga o centro grande da Ramallosa. Cantos anos faltan para que se faga o centro da Ramallosa? Entendo que pasará máis dunha legislatura, ao paso que vai a cousa, centro que xa se iniciou co anterior goberno, non o iniciaron vostedes. E tampouco avanzaron moito, aparte de algunha que outra foto, co conselleiro e demais. Esta precariedade nos centros de saúde leva as familias, de novo, a acudir a concellos limítrofes. O CEIP da Ramallosa leva varios anos sin poder dispor de salón de actos, máis que para grupos de 50. De feito, téñense que desplazar un arranxo demandado que non se está solucionando. As actividades culturais, o veño dicindo toda a legislatura, si copias as de hai 4 anos, o programa é que casi coincide nos días, é exactamente o mesmo. Novidade, como moi ben decía Maló, cero. As actividades de conciliación, punto moi importante para as familias, vostedes dixeron no último pleno, tal cual, non moveron unha coma do que xa estaba regulado. Seguimos en la mesma 3 anos despois, por tanto, seguimos bebindo de réditos. Como dixen ao principio, non hai proxecto. Están vostedes a xestionar co que xa estaba feito por gobernos anteriores sin valorar as necesidades e cambios que se van necesitando.
Volvendo ao seu programa, quero un concello que ofreza servicios públicos de calidade para toda a veciñanza, que atraian novos residentes. Pois ten maioría absoluta para facelo, pero nin proxecto, ni nada que se lle parezca, solo palabras. Tributos e impostos. No seu programa dicía compromiso firme e inamovible de non incremento dos impostos. Incumplimos. Falaba no seu programa especificamente de congelación das tasas de recollida do lixo. Lo hemos visto. Na seguinte factura se verán as familias a incumplimento desta promesa electoral. Non se aviñeron vostedes a admitir propostas que se fixeron desde o Grupo Socialista e tamén desde outros grupos, como se está a facer en outros concellos, de fomentar a reciclaxe e beneficiar no recibo aos veciños. Esta decisión ca súa maioría absoluta. Recollida de lixo. E aquí estamos 3 anos despois. Seguimos dicindo que sí que é un contrato pesado, larguísimo, con moitísimos inconvintes. Ahora mesmo é moi deficiente, todos o soportamos, pero tamén hai que decir que as licitacións que se presentaron foron moi á baixa. É casi incomprensible que para un contrato deste tipo solo se presentaran 2 empresas. Isto nos indica que o que ofertan non ofrece beneficios ás empresas, por tanto, rexeitan presentarse. Precaria a contratación. Servicios sociais e conciliación. Decían vostedes en programa, melloraremos o servicio de gardería, así como de ludoteca e madrugadores. Prestaremos especial atención ás actividades extraescolares. Nada de nada. Seguimos co mismo ou peor. Siguen sin ter programa completo de concello. El punto álgido, traeremos un centro de día. O que trouxeron de momento 3 anos despois é un publireportaje e múltiples visitas de Fabiola García para facerse fotos ca señora alcaldesa. De momento, a licitación tamén decaeu polo mesmo motivo, por precario. Hai que volver a licitar, aumentando un pouquiño a cantidade. Veremos como queda a promesa do centro de día. Seguimos co programa Creación dunha oficina de apoio para persoas con dificultade para tramitar procedementos digitais cas administracións públicas. De momento, nada de nada. Plan de mellora de parques infantís e xardíns. Cortan a herba de cando en cando, tarde, mal e nunca. Hai momentos do ano, sobre todo cando empeza o bo tempo, que os rapaces se perden no medio da herba de algúns parques. Canteira de Casalonga. Van a crear un parque natural como espacio de ocio para as familias. Programa electoral. De momento non sabemos como está a situación, xa que deste tema, e pese a que se lle preguntou en varias ocasións, non responde. Oscurantismo total sobre o tema da canteira de Casalonga. As sendas peonís están sin limpar a maior parte de ano. As marquesinas escolares siguen presentando 3 anos despois infinidade de deficiencias. Vehículos abandonados. Temos desde decembro do 2023 un depósito de vehículos, efectivamente, pero seguimos tendo vehículos abandonados nas rúas. Xa solicitamos en varias ocasións a retirada de 2 vehículos que levan como mínimo 6 meses na Casalonga, unha zona comercial tensionada e que os comerciantes solicitaron en varias ocasións que se retiren eses vehículos e aí siguen. Mellora dos campos de fútbol e instalacións deportivas. O campo de Recesende, por exemplo, de titularidade municipal, sigue moi en precario, falto de luz e de céspede artificial. Ao mellor poderían incluir nas axudas da Diputación a instalación de herba artificial en Recesende, en vez de dedicar este tipo de cuantías a pagar facturas do Concello. E así se evitaría a saturación dos outros campos como Calo e Cacheiras. O pabellón Ezequiel Mosquera, que se lle cambiou o teito, sigue presentando condensación e se siguen suspendendo actividades deportivas porque se resbala, se sigue resbalando. Levaban en programa tamén a creación de varias sendas que conecten núcleos, pero 3 anos despois seguimos en programa. Creación dunha canceira municipal, priorizando a adopción. Seguimos mantendo a bando.
e sendo cómplices da situación bochornosa que se está a dar no refuxio. Non hai pasos ao respecto. Mellorar as axudas económicas ás asociacións culturais do Concello. 3 anos despois seguimos cas mesmas. Axudas do ensino. Non se modificou nada e estáse tardando, por queixas que recibimos das familias, moito en pagar as axudas. Polígono industrial, pois non hai avances. De momento, imos falando de que se vai a empezar a expropiar, parece que hai... Nos chegou o comentario problemas de pago, seguimos como estaba. Finalmente, 3 anos despois, aquí sí que me vou a repetir, pero é que me encanta, porque o día que o anuncien será festivo local, seguimos sin crear 3 anos despois o Consello Escolar Municipal, xa tiña que ser renovado. 3 anos despois do inicio da legislatura queda moito programa por levar a cabo. Esconde vostede baixo un sinfín de fotos e publireportaxes a mala xestión e o nulo proxecto que teñen para o Concello de Teo. E vou a rematar, rescatando unha frase que nos repite vostede habitualmente nos plenos, esta de que hago lo que quiero porque tengo maioría absoluta, deducimos desta frase que o que non fai é porque non quere facelo. Nada máis. Bueno, pois vou a empezar por ti. Teño maioría absoluta, temos maioría absoluta o Partido Popular, sí, sempre o dito, que fago o que queiro, non. Non che vou a permitir que poñas palabras no meu... que eu non dixen, eso para empezar. Sí, efectivamente, é curioso que precisamente os socialistas de Teo, que foron os que forzaron este pleno que eu descoñecía, porque, insisto, dende 2010, que foi a última vez, é curioso tamén que modificaron o RON, o goberno de Martiño Noriega, para despois incumplirlo, porque só celebraron 3 años. Teño aquí o informe de tesorería, perdón, de secretaría, 26 de febreiro de 2008, 15 de abril de 2009 e marzo de 2010. Lamento que teña que volver a escoitar isto, xa comecei na miña intervención dicindo que este era un pouco particular porque habíamos feito uno en setembro para intentar dar cumplimiento a eso que ahora coñecíamos que estábamos incumplindo, ni siquiera a secretaria se acordaba deso, a forza de non facerse nunca máis, dende 2010, insisto, e aí falei de 2023, desos 6 meses, 2024 e 2025. Por eso lle parece a vostede reiterativo. Tampouco lle vou a consentir que diga o de bando, ser cómplices, cando precisamente para falar de algo hai que estar sempre, o debe de ser, ao tanto. Se agora mesmo hai voluntarios, e te animaría que falaras con os voluntarios, é gracias á presión que exerceu Teo. E iso se pode ver nos plenos que están gravados e os podes pedir. Evidentemente, sí, nos comprometemos a facer, lóxicamente, un refuxo municipal, pero aquí hai moitas necesidades. Non é unha cousa que hayamos descartado, non che preocupes polo meu programa, ti preocúpate de haber cumprido o teu, que gobernastedes aquí 6 anos, e vos sí que sodes cómplices do que aquí sucedeu. Eso por clarexar. O que dicía antes, este pleno é para dar cumplimento ao RON, a vosa petición, ademais, é que isto ten moita gracia, a verdade. Con respecto aos problemas que falaba de comedor, dos colexios, temos doblado o turno. Fixemos xestión xunto coa dirección do Colexio da Ramallosa, que é o que presenta sobre todo problemas e tamén costilos, para que se doblara o turno de comedor, para que os nenos máximos poderan, lóxicamente, acceder a ese servicio fundamental. La verdad es que según vos, dende que chegamos nós, parece que tal... Bueno, es que eu creo que teño a sensación de que vos falades con unha xente que non vive aquí, sinceramente, porque simplemente colles o coche, das unha volta por todo o Concello e xa ves como estaba todo. Me dís problemas de pago no polígono. Hombre, dificilmente vamos a ter problemas de pago no polígono cando ni siquiera se han iniciado as expropiacións. Es que é un absurdo. Despois dicir al Grupo Socialista que en deixa máis, en 4 anos na legislatura pasada, os escoité preguntar ni unha sola vez polo polígono industrial, polígono que se aprobou un documento
fai non sei cantísimos anos, un documento, ademais, que hubo que, bueno, adecuar a los condicionantes da carretera autonómica, que nos costou un montón, me fai gracia cando di a voceira de PSCT que xo xa estaba encaminado, se estaba encaminado, porque non o fixéchedes? Non o fixéchedes, e xo digo eu, porque ese polígono nunca iba a salir, nunca iba a salir, e podes falar con calquera persoa de urbanismo, que es que lles daba a risa cando escoitaron o pleno que falamos do polígono. Ese documento hubo que acondicionarlo a un montón de cuestións. Tuvimos que ter reunións semanais e mensuais coa AXI hasta poder aprobarlo. Aprobouse en 2025. Nos levamos aquí, os recordo, 3 anos. E vos estuvistedes aquí, gobernando tamén co PSOE, durante 16 anos. Por lo tanto, non me parece xa ni siquiera comparable. 3 anos frente a 16. Eso polo polígono. Despois, non é certo o que di. Vostede, a lo mellor, non se fixaba en que eu iba, pero eu teño estado en todos os cantateos que organizaban, teño estado... Sí, bueno, teño fotos, ademais. Eso algo, métase no meu Facebook, ademais sei que o fai, e mire todo o que lle pareza. Despois, intenten dialogar, despois falará cando lle toque. Bueno, falamos do INE. Esos datos, todo o mundo sabe que o INE saca con retardo, porque é normal. Ese dato non é de 2025, ni siquiera de 2026. Unha cosa é cando o publican eles, cando o publican, pero ten que mirar a letra pequena de cando es. Despois, que máis? O CRA, vostede di que facían mogollón, pero a verdade é que moita conciliación e moito rollo, pero a nós, desde que nos trasladaron o problema do comedor, o teño comentado aquí varias veces, a anterior directiva presentou un proxecto na Consellería, que era un proxecto non viable, además se ten comentado aquí, e nos compramos, aí está a concelleira que pode decir, lle puxemos todo facilidades, vaxillas, neveras, microondas, un montón de cousas para que puderan levar a cabo esa aposta pola conciliación coa que estamos de acordo. Esta nova directiva nos plantexou, cos xa os orzamentos aprobados, imagínese o esforzo que fixemos, nos plantexou que querían o Madruga, cosa que nunca se nos había trasladado. E nosotros lle dixemos, bueno, pues vamos a facer un esforzo e vamos a ir a por elo. Como así é, temos implantado o servicio de madrugas en 2 centros que o solicitaron do CRA. Servicio de madrugas. Bueno, es que me parece moi ben apoiar, pero unha cousa é apoiar de palabra, que todos o podemos facer, pero ten que ir acompañadas de feitos. O centro de saúde, bueno, dicirlle, eu creo que vostedes están no pleno, además me consta que leen o periódico, deberían de facelo. En 2025 se cedeu ante notario, hai unha foto, efectivamente, ante el notario, cedendo esa parcela. A Xunta de Galicia, igual vostede o descoñece, pero hasta que ten os terrenos a súa disposición, ou por lo menos un compromiso, como foi o da vivenda agora, non poden cargar un proxecto de licitación sobre algo intanxible. Por lo tanto, hasta 2025, e iso está ante notario. Aquí tes tamén a secretaria que cho pode dicir que estaban os trámites sin rematar, e nós fomos quen de rematarlos. Me falas del expediente do lixo. Eu non sei, creo que a túa compañera Monse é a que ven as mesas e non te traslada todo o que. Hubo varios parones, é un proxecto, sí, reiros, pero bueno, es que vou a entender que vides a mesa e que non se enterade, sinceramente. Hubo 2 parones, uno por la CIGA e outro por unha empresa, e, por lo tanto, como era un proceso moi transparente, e así o demostra e o acredita nos feitos, pois, bueno, ha sido moi tedioso, efectivamente. O contrato está moi en precario, sí, dende antes da nosa entrada, e aí coincidimos perfectamente. Evidentemente, se por mí fora, xa houbera saído, pero eu non inventei a lei de contratos. A lo mellor se pode facer algo que no goberno central e trasladarlles isto, nos xa mandamos cartas, pero, bueno, ainda así. A canteira de Casalonga debe ser vostede a única que non sabe que ese proceso está xudicializado, que a proposta deste Executivo local sigue aí, e o volvo a decir en sede plenaria,
Pero, evidentemente, ahora temos que esperar, porque nós como xestores, se nos podemos facer cos terreos por menos diñeiro, non vamos a pagar máis. De todas formas, a plataforma, a directiva, está ao tanto de todo, cada punto e coma, de cada movimento. De feito, temos moitas xuntanzas que decidimos, bueno, que non foran públicas, porque, bueno, hasta a consecución dos obxectivos. Que máis? Vostede nun pleno me dixo que o contrato de lixo está grabado e o pode ver cando traxe aquí os plenos que, bueno, que estaba moi á alza e que iban a gañar moito diñeiro as empresas. Para de seguido decirme, ten que velar porque os traballadores cobren. Eu lle respostei, mire, o contrato que intentamos é que se presente xente. Se non se presenta xente, dificilmente nos vale sacarlo por menos diñeiro se non se van a presentar. Xa ve que moi alto no IVA, como vostede ha dito, que eran 2. E, de feito, lle dixen, pouco lles podo pedir, se non van a ter beneficio, que coiden aos traballadores. Eso está grabado en un pleno, pode recuperar, porque así xa se contesta a sí mesma. Despois, en 2025, se comprou o inmoble do centro de día para reformar o inmoble. Licitación e compra. Totalmente, pode pedir o expedente. E despois, en 2025, se sacou a licitación. Efectivamente, quedou deserta como moitas outras. Agora mismo está en licitación, que non sei cando é a mesa, pero será en breve. Por lo tanto, vostede por iso non se preocupe, que é unha promesa da alcaldesa. Vai haber centro de día en Teo, sí ou sí. E por que? Non é un capricho, é unha necesidade. Vostede o que ten que preguntarse é se quere ese centro, ese servizo para aquí, para Teo. Bueno, decías, citabas o meu programa, que me alegro de que o coñezas, e entonces verás que está prácticamente todo cumplido ou en marcha. Temos en marcha, xa con a Diputación, a Administración Digital, con unha persona que vai atender a todas as persoas que o precisen. Hai aquí unha alfabetizadora digital que se dedica a eso, e non só eso, sino que ahora mismo temos un punto solicitado na Diputación á espera de que se nos conceda. Entendemos que se nos va a conceder. Tamén aproveito para decir que hemos solicitado unha oficina de actualización do DNI, que estaría moi ben, a ver se o subdelegado do Goberno ten a ben concedérnosla, porque sería un ben para os veciños. Isto así a grosso modo. Espero haber contestado a maioría das súas cousas. Non se preocupe polo meu programa, que xa me preocupou de cumplirlo. O BNG, o proxecto do BNG, que cubrir o Concello de Papeles, esa é a xestión que fai. Por certo, onte che vi na plataforma dos Tilos colocando unha pancarta. Bueno, a ti, a concelleira. Bueno, eu cando pasei estabas colocando unha. Vale. Non, porque despois preguntamos e di, non, nós non sabemos nada que non colocou. Bueno. Perdone? Non estabas ti de concelleira. Sin proxecto, bueno, isto será unha broma, evidentemente. Mire, aquí temos unha maioría, evidentemente, que otorgan os veciños. Non a otorgamos nós. Os veciños, evidentemente, vostedes o fixeron fenomenal, nos fatal, pero os veciños son os que sentan e son os xuíces e os que sentan e levantan dos sillóns. Por outro lado, materia de saúde. Bueno, isto temos aquí plantexado moitísimas veces, a mí me parece moi ben que veñan aquí coa súa lideresa, o celebro, ao centro de saúde. Oxalá se solucionaran as cousas con pancartas e movilizaciones, pero creo que iso é algo estéril. Igualmente estaden vostedes no seu dereito e nos respetamos, faltaría máis. Pero, evidentemente, o tema de saúde é un tema a nivel nacional. O teño explicado, non é de Teo ni é de Galicia, é a nivel nacional. Insisto, aquí temos un médico ao lado que o lle pode dicir, e además se pode comprobar, evidentemente, aínda que estén transferidas as competencias, quen decide o número de profesionais e o número de MIR que veñen a todas as comunidades autónomas, non só a Galicia, é o Goberno central. A mí isto me parece moi ben que nos exixan a nós, pero nós temos esa problemática. De feito, dende o Parlamento, que é de onde se debe de facer, levan solicitando varias legislaturas o Grupo Popular que nos deixen formar a nós os nosos profesionais. Isto todo é comprobable e demostrable.
Isto é como dos trens, que a mí me parece moi ben que veñan co seu deputado nacional aquí, cando a competencia é íntegramente do goberno central, pero veñen aquí que como se o desmantelamento tuviera a culpa a autonomía. Pois non, se confundiron, eso ten que facelo en Madrid. Evidentemente xa sabemos que todo mal, nos practicamos unha política de portas abertas, non o dicimos nos, o din os veciños que antes ni se lle recibía. Ou eso nos dicen, a canteira, xa lle contestei a compañeira do PSOE, está judicializado o tema, estamos á espera. Vostedes son moi sensibles, e vostedes queren chegar sempre a acordos, xa se ve con as propostas a que os demais grupos poden chegar a acordos do 25M, do 8M, e vostedes non, xa se ve que son moi conciliadores, que además queren, sempre intentar facer como que eu tensiono, e eso non é así, a xente o sabe, evidentemente. Nos intentamos sempre chegar a acordos, seguiremos facéndolo e vostedes son libres de chegar ou non. Non se pode comparar, evidentemente, 3 anos fronte a 16. Eso é así. O centro de saúde xa é de dominio público, que en 2025 se cederon os terreos. Tedes aquí a secretaria, se queredes facerle alguna cuestión sobre os trámites a seguir, porque os trámites a lei hai que cumplirla, sí ou sí. Non é unha cuestión ni del BNG, nós temos que cumplirlo, claro, outros tamén se asaltan, eso é certo, pero nós, como garantes da xusticia, temos que facerlo, evidentemente. PSCT. Vostedes dicen, gobernades como calquera, e o decía tamén o Grupo Socialista. Sí, como calquera, pero vos non o fixéchedes. E tempo tuvíchedes, É dicir, como calquera sí, pero nós non o facemos. Mira, isto non é unha cuestión que diga o Partido Popular, iso é unha cuestión que di toda a veciñanza. Date unha volta, sal de Regoufe, de Luou, de tal, e date unha volta por todo o Concello. Hai obras nas 13 parroquias, e máis de unha. Clarexar tamén que a Xunta de Galicia é xunta de 313 concellos. Só hace falta abrir el periódico para ver que a Xunta de Galicia, sempre que se pide, que é fundamental, e se xustifica, dá. Temos aí, por falar da contorna, o Concello de Brión é do PSOE, o Concello de Ames é do PSOE. Mira a inversión que ten ali a Xunta de Galicia feita. Podes mirarla perfectamente. E o tema é, claro, é que agora contamos coa Xunta de Galicia. A mí tamén teño que visibilizar moito e teño que xustificar moito para que me den as cousas. Evidentemente, eu creo que iso tiñas que velo, sinceramente, respetando o teu pensamento, o teu tren de pensamento, tiñas que valorar o que se consigueran cousas fora quen fora, como facíamos nós, cando é bo para a veciñanza. Isto é unha cuestión de veciños, non é unha cuestión de isto non é o Congreso dos Diputados, nem o Parlamento, isto é unha administración por e para os veciños. Dis que non viñamos a exposicións. Eu me enterei dunha exposición. Sí. Alguén o dixo. Vine unha exposición que fixeches... xa contesto tamén, unha exposición que fixéchedes, ti decías que non facíamos nada. Eu aquí vin a unha exposición de pintura, unos cadros, unos caballetes, efectivamente, regaláchedes un libro, eu ademais creo que te dixen, moi boa iniciativa. Outra cosa é a escenografía, pero moi boa iniciativa, porque, a mí todo o mundo me conoce. Eu, se unha cousa está ben feita, non teño ningún problema en recoñecerla. Que seguimos con parte da vosa programación? Sí, claro. Por que vamos a quitar o que consideramos que funciona? Eso non o vamos a facer, chámase responsabilidade. Eso por un lado. Ahora sí, hai cousas que non funcionaban, que hemos eliminado, e hai cousas que hemos aumentado. Aunque ti consideres que non, é unha opinión, como outra calquera, evidentemente. Os mapas, os mapas tiñan varios erros, que non pasa nada, porque, lóxicamente, pero ti dices, son os mesmos mapas. Non. Nos aproveitamos os recursos que temos aquí, lóxicamente faltaría máis, porque non son ni vosos ni meus.
ni de ninguno que goberna aquí, son dos veciños do Concello de Teo. Evidentemente, nos utilizamos eso e correximos e aumentamos toda a folletería. As rutas de cruceiros non as había, as rutas do románico non as había, por exemplo. O sea, te quero decir, ti queres decir, no, es que xa tiñades todo feito. Evidentemente non. Evidentemente non. Evidentemente, tampouco vamos a sacar 100 iniciativas, porque, sobre todo, as ideas están moi ben, pero hai que dotarlas de orzamento. Que las excursiones xa as había? Sí, claro, pero moita xente quedaba sin plaza. Eso dito polos usuarios e polos servicios da Cámara, o sea, do Concello. Aquí, campamentos. Bueno, eu cando cheguei aquí me encontrei unha adxudicación directa dun campamento de verán de 65.000 euros. Agora se licitan. Eu o que estaba falando era de licitación, de que agora se fan as cousas ben, non de que non houbera administrativamente falo, non de que non houbera campamentos ou que non houbera esa actividade, pero vamos a ver se é un dato comprobable. Como vou a negar o que se pode comprobar? Ni se me ocurre, non teño falla deso. O que sí que estou dicindo é que agora administrativamente se fai impecable, acorde á lei, como se debe de facer, non adxudicacións directas de 65.000 euros. Por rematar o dos mapas, o que fixemos foi toda a folletería, repasarla, non sei se ti queres decir algo, se me queres contradecir, pero bueno, tiña moitos erros, que non pasa nada, ni siquiera os critico eso, pero evidentemente nos temos que actualizar. A web, que era o que eu dicía, non existía. Non, estaba, ni siquiera estaba pública. Non, María, non. Ni estaba pública, ni estaba feita, sobre todo porque aquí a fixo o informático. Hombre, por favor, María, a fixo o informático. De verdad, vaisa e pregúntalle. Evidentemente, isto é o que é medible non opinable. Deportes, bueno, eran as adxudicacións directas tamén, algunas sobrepasando o contrato menor, que sabemos que é 15.000 euros masiva, e estaba unha concretamente, non quero dicir cual, porque tampouco ven a tal, se queres despois xa digo, ou a pides en tesorería ou en secretaría, 25.000 euros, é dicir, 10.000 euros máis do que permite a lei, a adxudicación directa. Agora se licitan. Entón, eso tamén é unha cuestión, porque aquí parece que todo se fai solo. Non. Polígono industrial, dado os condicionantes do documento aprobado, te invito a que cando saias daqui vaises a urbanismo e o preguntes, para que vexas que non é unha cuestión de urbanismo. Tivemos que ter, para xustar ese documento, para que se aprobara o polígono industrial, reunións semanais coa AXI, da Xunta de Galicia, porque non se axustaba en ninguna maneira, non se volveu a tocar, non había ninguna instrucción en urbanismo de seguir co polígono. Todos os empresarios, cando lles falei de que sí, vamos a poñer en marcha un polígono, esperade, nos vallades fora, o de sempre, levamos así 16 anos. Comentarios, os estou citando verbatim. E iso é a realidade do que aquí tivemos en 16 anos. Me dis as calderas, como todos. Non é certo. As calderas, cando chegamos, a de Ramallosa concretamente, e a parte da Lexionela, que iso é outra cousa, o control de plagas, estaban en perigo de incendio. Xo pode decir aquí a concelleira que, bueno, cando fuimos a facer a revisión, quedamos asustados. As cousas como son. O centro de día que te preocupa que a licitación quede baleira, xa está en marcha a seguinte. Eso pasou coas carreteras de Lampai, que quedaron desertas, pois ás veces, polo motivo que sexa que os desconocemos, os contratistas non se presentan. Bueno, pois hai que volver a intentar hasta que se dote. O cálculo que facías do bus, bueno, é un cálculo, sobre todo, xa se contestou a concelleira, os fines de semana non hai o teu bus. Os fines de semana hai metropolitano. Por lo tanto, o cálculo xa é errado. De todas formas, vouche dicir, se con ese teu bus, non é o caso, pero se poden conectar, como ti dixeches, que tampouco é o caso, insisto, a 5 persoas, ben feito está.
porque son 5 persoas conectadas. E como tú moi ben dixestes, que parecías que te estabas enmendando a plana a ti mesma, a xente ten que coller pouco a pouco o pulso do que é o transporte. E ás veces a xente ten necesidades e outras veces non. Evidentemente, nós temos que dar opcións e despois os veciños deciden. E aí onde se toma a decisión. Continúa o servizo ou non continúa? Parques e xardíns. Cando chegamos aquí, estou citando verbatim ao xefe da cuadrilla, se autoxestionaban. É dicir, cada un chegaba, eu vou a limpar, por decir algo, Lampai, eu vou a limpar, non, ahora hai un orden. Que ti dis que se limpaba? Bueno, eu non digo que non, aquí teníamos queixas e seguimos tendo porque é un área harto complicado. Ahora ben, que digas eso, cando chegamos aquí e o propio personal autoxestionábase, eso é moi duro. Centro de saúde, ti o sabes exactamente igual que a mí, e se non lle preguntas a teu xefe, evidentemente, eso estaba sin poñer a disposición da Xunta de Galicia. Asfaltado, ti dis que se asfaltaba, e eu che digo, e non o digo eu, o din os datos, que antes só se utilizaba os cartos do POS. Non había inversión propia, había mínima. E agora temos inversión propia, bueno, o último orzamento, 2.600.000 euros só para infraestructuras, para arranxo de infraestructuras. Evidentemente, é unha obviedade o que dixeches. Cando nos terminemos esta legislatura, claro que quedarán moitísimas cousas por facer, claro, porque encontramos todo deslavazado, non estaba ni ben o rural, ni ben o urbano, nos focalizáchedes en nada, 4 núcleos que se fixeron co POS, punto, e se acabou. Ti dices as infraestructuras, tal, bueno, pois eu arranxei o pabellón dos Tilos que chovía por el dende facía 10 anos, da igual, eso é unha consecución, é un logro, da igual que no de se arranxou a cuberta dos Tilos con diñeiro da Xunta e a Ramallosa, o Ezequiel Mosquera, con diñeiro de... Arranxouse tamén no ximnasio do CEIP dos Tilos, arranxouse tamén as planchas que había que metían auga e iso foi con carto municipal. Bueno, sí, efectivamente, por puntualizar un pouco. Bueno, de verdad, eu teño a sensación que vostedes fagamos o que fagamos simplemente porque o fai o PP está mal feito. Nos a diferencia vosa, si algo se fai ben, non temos ningún problema en recoñecerlo. Eu sei que estes datos son duros, porque claro, estar aquí dando a cara, ti al fin e al cabo tampouco eras a alcaldesa, evidentemente, e tes que dar a cara por todo o que antes, bueno, formabas parte do Executivo e iso é o que hai. Pero bueno, PSCT? Non teño ningún problema, ni ningunha vergoña, ni ningún cargo de conciencia por dar a cara pola miña actuación política, nin pola dos meus compañeiros, ningunha. Falas todo o tempo de, claro, aquí o que sucedeu, como se houbera unha situación apocalíptica, pero logo te corrixes ti a ti mesma. Claro, o que está ben, seguimos facendo. Entón, por citar tamén a veciños, que a mí tamén me falan, claro, se aquí as cousas que sacan adiante é porque chama a Xunta, porque con cartos municipais aquí non facemos moito. Eu tamén lle escoitei a un veciño decir, podían marchar todos e deixar a Lucía collendo o teléfono a Xunta. Ben, porque veciños hai para todo, Lucía, ti falanche uns e a min falanme outros, eso creo que entendemos todos. Ben, esa situación apocalíptica que ti dis nunca sucedeu. Nunca sucedeu. Se foi gobernando, claro, efectivamente, en vez de facer as inversións de asfaltado con cartos propios, pero ese xa foi outro debate de outro pleno, aquí se fan con cartos propios no voso goberno porque se destina o POS para gasto xeral. Esa é unha anomalía que é legal, ti mesma sabes, e mo explicaches a min, e eu tamén o sei, que é legal, pero non deixa de ser un pouco anomalía, porque en principio o POS ven para invertir en asfaltados e o lóxico sería pagar a luz con cartos propios. Aquí estáse facendo ao revés. Vale, por qué? Porque a ti, como este goberno, vive moi de cara a galería, moi de cara a nota de prensa, moi de cara al cartelito que cuelgo en la obra,
A ti interesache que se visibilice que eso se fai con cartos do Concello de Teo. Esa é a vosa liña política, que non era a nosa. Non hai unha mellor nin peor. Ben, hai algo moi chocante no que dis do centro de saúde, que eu entendo os tempos do centro de saúde. Eu entendo que hai uns tempos que hasta que a Xunta non tivo os terreos non poido iniciar o plan da licitación. Pero entón que pasou aquí, nestas vivendas? Que se aprobou un xoves en pleno, que veu hoxe, hai 2 horas, a comisións, a cesión de terreos, e a Xunta de Galiza parece que xa tiña nun caixón un plan, xum, para sacalo aí, de 33 vivendas. Home, algo de connivencia administrativa parece que hai, neste caso. Ben, claro, dá igual de onde veñan os cartos, e a min dame igual. Ti sempre nos dis que nós non sabemos pedir, pero entón que che pasa a ti coa Diputación, que lle pide sempre o PSOE que interceda? Que che pasa a ti co Goberno de España? Que che pasa a ti coas axudas de Europa? Claro, non sabemos pedir se non é a Xunta de Galiza. Claro, tes que aprender ti tamén a pedir os outros. Ben, remato, como vou rematar todos os plenos hasta que nos vayamos. Ti que sabes pedir, pide, por favor, que nos atendan no Centro de Saúde de Cacheiras, que agora acabo de mirar, sendo 18 de marzo, hai unha cita libre en todo o mes de abril para o 7 de abril. 21 días. Vos queredes 21 días de galego, eu quero 365 días de galego e 365 días... 365 no, que descansen na fin de semana, pero polo menos pola semana, médico en Cacheiras, que non dá ningunha graza, e sí que eso é importante a hora de fixar poboación. Recomendan os propios administrativos do centro de saúde a unha persoa como a min, que de seguido chamo e me queixo, que me cambie de centro. Para onde? Para Milladoiro. E isto é real. Menegá, por favor. Eu vou ser breve. Vostede comezou dicindo unha frase así estilo Rajoy, son os veciños os que escollen o alcalde. Bueno, gracias por decírnoslo, sabémolo todos. De nada. Estamos aquí. Esa é a actitud preciosa que nos gusta a todos. Siga así, que lle gusta aos veciños tamén. Non se solucionan as cousas con pancartas, dice vostede en alusión a nós. Bueno, cada un verá como soluciona as cousas e é libre de usar os mecanismos a súa disposición mentres nin sexan violentos nin generen ningún tipo de altercado. Entonces, se non lle gusta, non mire. Sanidade, bota balóns fora dicindo que o problema é do Estado. Vale, genial, entón, que o Centro de Saúde de Cacheiras caia a cachos é problema do Estado. Que o Centro de Saúde dos Tilos tamén está mal é problema do Estado. Está moi ben todo isto. Despois, trens. Métese con o noso deputado porque ven aquí a dos trens. En ningún momento se lle solicitou nada, xa que vivo a foto, lera un pouco o texto, que tampouco costa nada, eran 2 párrafos. Pois se lle exixe ao Goberno do Estado. E poñemos de exemplo a estación do SEBE porque a queremos recuperar. Vostede, polo visto, no. Vale, está ben. Despois, di que vostede trata sempre de chegar a acordos. Bueno, con esa actitud, siga intentando. E despois, vostede di que todo se fai con gastos propios. Claro, un pouco o que decía a compañeira. Se collemos o POS para gasto corrente, xa todo é gasto propio. Está moi ben a trampa, siga así. Voceira do PSOE, por favor. Ben, solo un par de puntualizacións. Primeiro, non é certo, iso é visible nos plenos, que o resto dos grupos non apoiamos as cousas porque as propón o PP. Eso non é certo porque hai cantidad de cousas que todos entendemos que son beneficiosas para o Concello de Teo e que as apoiamos por unanimidade. Eso por un lado. As licitacións, eu, casualmente, na maioría das mesas que nos tocan, estamos observando que se licita moi en precario, cantidades moi mínimas, e iso é máis que suficiente para que as empresas non se presenten. Estamos falando de campamentos. O ano pasado, o campamento de verano, casi se finaliza a mesa cando os rapaces xa estaban alá onde marcharon, bastante en precario, por certo, por comentarios das familias. Respecto a Bando, sigo mantendo que somos cómplices da situación. Mentras sigamos pagando todo o que se está modificando, me parece que non son melloras para os animais de Bando. Respecto ao tema da Casa Longa, me estuve recordando informacións que vostedes, e está impreso, non o teño aquí, pero podo traer ao seguinte pleno ou yo paso. Un comentario do Partido Popular en un dos seus folletos.
falaban de oscurantismo do grupo de goberno ca oposición, porque non se informaba do que se estaba a tratar da canteira de Casalonga. Exactamente o mismo está a pasar agora. Me acaba de decir que a plataforma están superinformados, fantástico. Os concelleiros da oposición non estamos informados do tema de Casalonga. E si leemos a prensa, leemos moito máis que a prensa, pero pola súa parte non estamos informados. O tema sanitario, efectivamente, como comentaba María, somos todos conscientes dos tempos, pero mentres eses tempos non se cumplen, os centros de saúde están en precario, en moi precario. Independientemente da falta de sanitarios, que non, o sea, ese cuento ya non se lo cree nadie, porque temos competencias absolutas en materia de sanidade. Aínda onte, os representantes dos médicos de Galicia decían que formamos a moitos mires, pero moitos mires marchan porque as condicións de contratación de Galicia son o mismo, precarias. Entonces, pues bueno, ao mellor habrá que mirarse un poquinho o ombligo e deixar de botar balóns fora e intentar solucionar cousas. E vou a redundar o que comentaron os outros dous grupos. Efectivamente, aínda que sea legal, hai que recoñecer, e ao mellor estaba ben que o dixeran, os 2 millóns de euros que veñen da Diputación, que a maioría dos concellos o utilizan en obras, nos o utilizamos, por moi legal que sea, en pagar facturas. E as obras, pois, as pagamos co diñeiro co que antes pagábamos as facturas. Totalmente legal, non o discuto, pero, bueno, deso non se informa. E creo que xa non me queda nada máis. Moi ben, bueno, pois vou intentar tamén ser breve e contestar a todo. A ver, o do POS, non é certo que non leve obra. De feito, a segunda fase do Ferreiriño, pero vostedes están dicindo aquí, no dialoguen, que non están no uso da palabra, por favor. Aquí es que vou a pensar que tampouco se enteran do que traemos a pleno, porque a segunda fase do Ferreiriño que o PSOE votou en contra era da Diputación. A carretera que vai agora, a cruz que fai en Luou, tamén é da Diputación. O pabellón Ezequiel Mosquera é da Diputación, que, por certo, nas nosas publicaciones sempre decimos de onde veño o diñeiro, se é da Diputación, ou é da Xunta, ou é con fondos propios. Máis de 100 obras no viario e nas infraestructuras públicas de Teo dende a nosa chegada. Si tanto facíades, eu non sei de onde saiu tanta obra. O que sí, o que tiñades que ver como unha solvencia e como unha ventaxa, evidentemente, é que fagamos obra que é o mínimo, como fan todos os concellos, además do POS, como facemos tamén aquí, teñamos inversión propia, porque aquí era unha anomalía o que aquí sucedía. Xa digo, así íbamos, aí a ese ritmo íbamos, con 4 obriñas, ou 2 obriñas ao ano. O que é medible, non opinable. Podedes verlo, e eso, además, bueno, os que formades partes do goberno o teñíades que saber. A parte de que tamén teño aquí comentado que a Diputación, non estou criticando baixo ningún concepto, creo que vostede non escoitou todo o que dixen, porque eu falei tamén das axudas que tiñamos por parte da Diputación, falei casi máis deso de todo o que nos dá a Xunta, que tamén nos dá moito, evidentemente, porque este equipo de goberno sabe visibilizar. Por certo, se fala co seu compañeiro de partido, co Valentín García, dígalle, por favor, que teño unha cita solicitada, xa o comentei, para varios proxectos dende novembro. Entón, bueno, me gustaría que me recibira, porque non recibe Lucía Calvo, recibe a alcaldesa de Teo. Sempre me recibeu, non sei se é que agora ten a xenda moi apretada, pero, bueno, en calquera caso, nós sempre hemos tido boa relación con eles e pretendemos que eso siga sendo así. O que xa dixeches, preguntaches voceira do PSCT, xa preguntaches en comisións, volvo xa a repetir. O tema que pasou coa cesión da parcela é que aprobouse nun pleno, aproveitando que tiñamos un pleno, un compromiso. Ese compromiso vinculaba a que en marzo traeríamos, como así traemos, e o sabes perfectamente, a cesión definitiva. No centro de saúde había outra casuística, porque sabes que eran 2 parcelas, que había que reunificar, e se non o sabes xa che digo eu, con outros moitos atrancos que hubo que solucionar. E sempre os invito a que, oye, falade cos funcionarios, mirade os expedientes, e así podedes comprobar que non hai nada detrás disto, son os trámites administrativos, e claro, efectivamente, creo que ese centro se concedeu a Teo en 2020,
creo, non sei, ahora 20 ou 21, tampouco quero decir a data cerrada, e nos chegamos aquí en xuno de 2023. E estaba todo parado, bueno, porque eu preguntei, unha das primeiras cousas polas que preguntei era por eso. O que decía o voceiro do BNG, efectivamente, as infraestructuras de Cacheiras non están ben, o sabemos, intentamos paliar. Como ben sabes, ou creo que deberías de saber, se está levando a cabo a rehabilitación de Pontevea para que esos cubículos que están aí desde 2020 tamén, creo, non sei de que ano. Antes da nosa chegada, sí, bastante antes. Lo que non sei agora, non quero dar un dato que sexa erróneo. Bueno, pois do 22. Estamos podedes ver que xa están obrando ademais en el, ademais que tedes mesas de contratación, o que non sei é quen está en cada mesa, eso non sei que partido é, pero o dispensario de Pontevea estáse a solucionar, sobre todo porque, bueno, estábamos pagando un aluguer de 2.500 euros por esos cubículos, que en canto chegamos, falamos coa empresa e renegociamos e estamos pagando, canto? 1.800 euros, con un considerable aforro para as arcas municipais, a mesma empresa, por certo. Estábamos pagando tamén o aluguer do andamio, porque se quitábamos o andamio caía a cornisa, e non nos podíamos permitir eso, e logo, sobre todo, é patrimonio do Concello de Teo, que despois, cando se abra aquí, esperemos antes que despois, que teño máis prisa que vos, evidentemente, o ambulatorio aquí en este corazón administrativo do Concello, pasará a ser, xa o determinaremos, se unha biblioteca ou algo relacionado co entorno do crack que hai, do centro de crack que hai aí. Evidentemente non vamos a facer unha inversión impresionante, porque non sería de bo xestor, efectivamente atendemos todo o que se nos pide en todos os centros, intentamos facelo, pero con o don da mesura. Por que? Porque o ambulatorio de Cacheiras vai pechar. Ese vai a ser un centro que vais a destiñar a outra cuestión, non a un ambulatorio como está agora mesmo. Polo tanto, non creo que ali teñan goteiras, se teñen alguna cosa que o digan, porque o concelleiro de área está en constante comunicación co coordinador e todo atenden, evidentemente. Polo tanto, que son deficientes, sí, moi deficientes, que xa o eran fai moito tempo. Por eso, esa boa chegada e esa boa acollida a novo centro de saúde, que esperemos que o antes posible estemos en disposición de usarlo por todos os usuarios. En eso coincidimos plenamente. Tamén dicir que se restablecerá o servizo en Pontevea, no dispensario de Pontevea, mentras non se abra o ambulatorio. O ambulatorio sigue para diante, o novo ambulatorio con 18 consultas e especialidades. Bueno, eu teño claro que nada do que fagamos va a estar ben por parte do Partido Popular, dá exactamente igual, dá igual que se fagan xuntas de portavoces, que se faga o que sexa, evidentemente, vostedes o saben perfectamente, non van a chegar a ningún acordo, porque, bueno, eso entra dentro do xogo democrático, evidentemente, disparidade de opinións, cada uno defende o seu. Eu non digo que non podan facer pancartas, ollo, eu digo que está prohibida poñerlas onde as poñen, como, por exemplo, a Marquesiña. Temos moitas queixas nin nas pasarelas. Temos moitas queixas de veciños e, ademais, xera un traballo inxente adicional a xente, aos servicios de limpieza que o ten que retirar. Que o retirades vos, sí. Te vou a presentar a quen lo retire, verás que risa le entra. Bueno, en calquera caso, este é o rumbo que queremos para Teo, un rumbo con futuro. Cerqueiro, queres decir algo? Bueno, un segundo, porque xa estamos para remitar. Perdón, pensei que me pedía un segundo. Bueno, bons días a todos. Eu creo que despois de casi 3 anos aquí me coñecedes igual que os veciños e saben que eu non tiro a pedras cando a man. Señora portavoz do Partido Socialista, falando que usted decía que a única inversión que fixemos nas escolas infantiles solo foi o cambio de vestuario do personal, usted todos os anos nos pide ou me pide as actuacións que se fan e eu sempre lle contesto. Entón non sei se non entendo o escrito que lles mando, repasareino, ou non quere entender o que fixemos, porque lle recordo, e sempre ofrezco fotos que hai aquí, de como estaba a escola infantil de Calo nas habitacións onde durmen os máis pequenos, que era papel na ventana, vale? Ora hai historias da máxima calidad que hai.
Despois, a alcaldesa xa dixo Ranxo da Valla de Madeira, dos tilos, que eso non se estropeou nun ano nin uns meses. E iso inhabilitaba que os rapaces poderan xogar cando o tempo acompaña, fora. Aire acondicionado de Ramallosa, tamén o dixo a alcaldesa. Despois, nos tilos e en Calo, houve que facer unhas aperturas nunhas paredes porque non era seguro cando o personal estaba cambiando os máis pequenos, quedaban dormindo, non había visión, entón non era seguro como todos debemos entender. Non lle dou importancia a unha cousa que é importantísima para nós, que é a legionela e os puntos críticos nas 3 escolas infantís. Eso nunca se fixo. A maioría do personal presentaba o carnet de manipulador de alimentos caducaos. Entón, eso tampouco, non é importante, non? E despois son todo cousas pequenas que fan que as escolas infantiles teñan o mínimo de calidade para a atención dos pequenos. E sabe cales son? Por exemplo, mire, matopei que a porta de emerxencias dos tilos non funcionaba. Menos mal que nunca pasou nada. As tapas de retretes, habían varios retretes que faltaban. Vale, tampouco pasa nada. Non se vai colar ningún bebé. Estamos falando de escola infantil, fago favor. Todas estaban grandes. Por suposto, cambio de luminarias, eso se podemos entrar en mantenimiento, pero usted, cando digo que minte, é que é unha verdad que usted minte. Moitas gracias a todos. Bueno, vale. En resumen, entendemos que para a oposición que é o seu traballo e que o entendemos perfectamente a crítica, a pesar de que evidentemente se explican as cousas, incluso off the record, como acabamos de facer nas comisións, que María fixo esa mesma pregunta que logo trasladou a pleno, xa sabía esa contestación, había un compromiso en pleno de esa cesión de parcela, que ademais votachedes todos a favor, o recordo, non pasou o mismo que a primeira cesión, pero nesta creo que os dichedes de conta que era unha necesidade para a veciñanza que houbera aquí vivendas. Nos seguimos traballando por e para os veciños. Maite, non sei de onde sacaches, perdona, que es que ahora me ven un flash, de que íbamos a dar catering nas escolas infantís. Que eso veu pleno, non, nunca hubo... Nunca hubo tal. Despois, en segunda instancia, a plataforma de Casalonga, es que non teña desinformación, es que a información que hai é a que temos todos. Está judicializado, Vox Populi, eso é Vox Populi, con unha victoria, ademais, que os felicitei por parte da plataforma, e, en segunda instancia, o compromiso está aí, pero ahora toca esperar. Xa hemos falado varias veces desto. Si queres todos os plenos que che dé conta e te conte o mismo, non teño problema. Pero hasta que haxa novidade, non es que haxa oscurantismo. Eu entendo que vos querades deslizar eso, confundir a xente, e, bueno, e haberá xente que se o crea, como que acaba de decir María, que algún coñecido lle dixo, podíamos deixar a xunta e mandar aos demás. Home, vamos a ver, María, aquí hai moitísima inversión, aínda que solo fora, porque todos os anos hacemos orzamentos, que é unha traballeira impresionante. E non só iso, sino que, además, sempre o digo, podedes ir a mirar por aí, formades partes das mesas de contratación. Sabedes todo o que se fai. A mí me parece increíble querer tapar o sol con un dedo. Criticar, bueno, pois non queremos que se faga así, nosotros pensamos isto, pensamos o outro, pero proactivamente. Es que, de verdad, estáis instalados en eso, como vos que irades, evidentemente. Despois, que se me dicen que non quero chegar a acordos. Bueno, vostedes, sobre todo que me o di que o BNG non son famosos por chegar a acordos en ninguna parte, pero aquí en Teo especialmente. A pesar de que sempre hemos brindado a man, e non só iso, sino que ademais o resto de grupos, tanto PSOE como PSCT, han chegado a acordos con nos en temas que entendemos que non deben de ser políticos ni utilizados. E, bueno, tamén me fai gracia que falen de violencia, pero eso xa o deixo para outro pleno. Moitísimas gracias a todos.